iniciamos o segundo día das xornadas, hoxe é o día masculino, como dicía onte a presidenta do Consello, a primeira das ponencias de hoxe é o patrimonio material, continuamos co patrimonio material, co que rematamos onte, pero facendo unha especial referencia á mítica Xacobea. Para falar desta cuestión, pois temos a Francisco Narla, que é escritor, comandante de liña aérea. Francisco publicou novelas, relatos, poesía, ensaios técnicos e artigos. Como conferenciante participou en diferentes foros, como centros universitarios ou programas de radio e televisión. É polifacético onde os haxa, entre as súas aficións e filias atópanse actividades tan dispares como a cociña, a pesca con mosca, os bonsais ou a moda. Comprometido coa defensa da cultura, abanderou proxectos como Lendaria, que está destinado a recuperar, a protexer e divulgar a tradición máxica da nosa terra, de Galicia, da súa terra tamén. No ano 2009 publica a súa primeira novela, Os lobos do Centeno, en noviembre de 2010 ver a luz súa segunda obra de ficción, Caja Negra, reeditada no ano 2015 e traducida a varios idiomas. No ano 2012 sorprendeunos con Asur, coa que recibiu o aplauso do público e conquista as listas dos escritores máis vendidos. O ano seguinte presenta a Ronin, que o consagrou como un dos máis versátiles e talentosos escritores da novela histórica do noso país, xénero que continuou co seu traballo máis persoal, Donde aullan las colinas. No ano 2018 gañou o primeiro premio Odesa de Narrativa Histórica coa obra Laín, El Bastardo, publicado en marzo do ano 2018. En o 2019 reedítase por aclamación popular a súa primeira obra, Los lobos del Centeno, revisada, e o seu último traballo narrativo é Fierro. Teño que agradecer a Francisco, que sei que ten unha senda moi complicada, que aceptase participar unha vez máis nesta xornada sobre patrimonio. Moitas grazas. Somos poucos, que se nota o calor. Bueno, eu voume poñer de pé, porque eu ti moitos anos clase da aerodinámica aplicada, nada que ver con isto. Non me vou poñer falar de forzas resultantes, nin cousas así. Gustábame dar clase de pé. O primeiro é darlle as gracias a Isabel e o Consello de Cultura Galega e sempre os presentes, e os que están aí a través do ciberespacio. Sempre é un placer, e máis defender a cultura galega. Estou encantado de que de alguna maneira, que ainda non sei, alguén pensara que eu tiña algunha capacidade nesto e teño acabado dando conferencias deste tipo o mes pasado en Amberes, dentro do, a ver se o digo ben, Centro Unificación Iberoamericano-Belga, falando con Francisco Singul, que non sei se o coñecedes, o catedrático de arte que leva todo o patrimonio cultural do Xacobeo, espectacular. Bueno, estou encantado de estar metido nestas leiras. Temos pouco tempo, media hora, non? Bueno, eu voume intentar adaptar. A verdade é que non sei como se en galego, sáleme en inglés, un disclaimer, para que non me bote a culpa a ninguén. Se alguén quere algún detalle, algunha referencia documental ou que sea, que me a pida ou a falamos en outro momento. Como a conferencia ten que ser pequeniña, eu vou ir rápido e non vou falar de tal páxina de tal documento ou demais, porque non merece a pena. Vamos a intentar pasalo ben e ter un bon rato. Cando tiña a última conferencia de mitoloxía xacobea, eu salín da sala tendo a sensación apenada de que non tiña chamado a atención da xente. Hoxe en día hai un problema. Publícanse, fálase e tense tanta información disponible na palma da mão, nun teléfono, que é moi difícil sorprender a xente. Eu acordo moito daquela famosa anécdota que logo parece ser que non era certa, de que os Lumière, cando proxetaron por primeira vez unhas imaxes dun tren entrando na estación, a xente que estaba na sala botouse ao suelo asustada, pensando, agora vemos explosións nucleares no cine e danos igual. Creo que está pasando algo parecido. Perdimos a capacidade de abrallarnos, de asombrarnos, porque temos tal cantidad de información que, bueno, quédanos como un pouco vacío calquer cousa que nos digan. E, ademais, produce un efecto a maiores, para min, que é que todo o mundo cree que sabe. O outro día, por exemplo, nunha crítica dunha das miñas novelas, decía un lector, eu comprei unha novela, teño dereito a falar dela. Eu dicía, no, ti tes dereito a lela, e a prestarlle a algún amigo, pero ti non és quen para facer unha crítica. Claro, teñemos que aceptar as reglas do xogo e así. Bueno, con isto pasa algo parecido. Teño aí ao meu amigo Iker Jiménez, que graváronme, eu creo que 12 ou 13 veces para Cuarto Milenio, emitiron 3 ou 4, porque claro, non lle dou moita carnada, home. A veces quere falar de cousas que eu non lle sigo o xogo. Pero todo o mundo fala de Santiago. E todo o mundo lle parece que sabe Santiago. Pois non é verdad. Que significa Santiago? O nome. Non nos vamos complicar con
intencións místicas. Que significa Santiago, o nome de Santiago? De onde ven o nome de Santiago? E que significa? Pero usted de aquí. Pero todos sabemos de Santiago. Pero logo resulta que non sabemos nada. Era, a ver, esta é fácil. Era o maior ou era o menor? Bueno, pero hai dúdas, verdade? Hai dúdas. Eu podo contar aquí calquera cousa que se me ocurra que non lles vou sorprender. É unha desgracia. É así. É o mundo no que vivimos. Bueno, Santiago en realidade ven de Xacobo, de Jacob, de... Bueno, o hebreo fai tempo que non o falo. É igual que o suajili, non lle dedico moito tempo. Pero Xacó, o que é sostido polo talón, polo calcañal. Unha costumbre antigua, parece ser, dos hebreos, cos pequenos recén nacidos. Despois tamén hai unha tradición respecto á circuncisión, de como Mogel iba a cortar o prepucio do pequeno, como tiña que sosteñer, esas cousas. Bueno, parece ser que aí é onde ven. Vicente, mírame, se meto a pata coa etimoloxía, ti corríxime, Eu teño entendido, porque este home sabe muitísimo destas cousas. Bueno, era unha forma de darlles un exemplo desto. Publícanse 50.000 millóns de cousas, a maioría das veces non chegan ao seu destino e logo non conseguimos sorprender a xente. Entón eu dixen, pregunteime a mí mismo, como vou falarlle eu a esta xente da mitoloxía de Santiago e sorprendelos con algo? Teño a fortuna de que, eu que sei, porque as miñas novelas gustan, acabo en círculos culturales interesantes, e teño a fortuna de coñecer a unha das persoas, unha das historiadoras máis importantes do panorama nacional aquí na nosa terra, Ofelia Rei Castelao. Ela ten unha conferencia fantástica. Anímolles a que apunten o nome e busquen a Ofelia por internet, porque seguro que pasarán teta vendo as conferencias. Mais aprenderán un montón. É unha conferencia fantástica de Ofelia sobre os mitos do apóstol, donde xa para empezar, para decir, para tratar este tema, tens que tratar todo isto. Claro, é abrallante. O mito do mito intocable, fala a Ofelia. Vamos facer un pequeno resumen de todos os mitos de Santiago. O mito do mito intocable. A que se refire doña Rei Castelao? A que non sabemos se é verdad, siquiera. Non sabemos onde saíron. Non sei se o saben, podemos contar moitas outras anécdotas. Pero no século XVI din que Francis Drake ven a ataca a Coruña, e o Cabildo decide esconder as reliquias. Saben esta historia? A verdade é que foi unha excusa. Porque unhos piratas que atacan Coruña, calquera que teña estudiado un pouco de historia, non se meten hasta Santiago. Galicia é inconquistable, basicamente. De feito, ben lle costou aos romanos. Pero cunha pequena forza dunhos barcos non se va a meter hasta Compostela. De onde sale esa excusa? Bueno, logo falamos diso. O feito é que mandan as reliquias para Ourense e 3 séculos despois, no 1879, as reliquias aparecen na Catedral de Santiago. Calquer estudoso de calquera momento, e isto non lle quita ninguna validez á tradición xacobea, nin o mérito, iso non ten nada que ver. Sempre puxo en letra moi pequena a posibilidade de que as reliquias do apóstol sean do apóstol. Gonzalo Torrente Ballester, cando lle preguntaron, dixo, vaya usted a saber. E Cunqueiro dixe, ai, o comenzo, o epicentro do mito. Volvemos ao mismo. Sabemos algo realmente de como se descubre? Ten sentido? Moi pouquiño, moi pouquiño. Parece ser que 800 anos despois da morte de Santiago Apóstol aparece aí no monte de Libredón. É un mito en sí mismo. O nacemento dese primeiro santuario non ten moito sentido desde o punto de vista historiográfico. A actitud dos reyes, o mito oscilante. A que se refire doña Rei Castelao? Pois que Alfonso II é o primeiro rei de Asturias que atopa estas reliquias, el funda o primeiro centro espiritual ao redor desas reliquias, pero Alfonso III, o seu pai, xa non lle fai caso. Alfonso IV tampouco, logo Alfonso V sí que, Alfonso VI tamén. Cada rei vai tomando, por exemplo, os reis católicos. Os reis católicos vou non contar despois, que iso é moi interesante. A ver se me dá tempo, que hai tantas cousas que contar. A actitud dos papas, o mito confuso. Vale, as reliquias aparecen no 800.
Durante 300 anos o papado non di nada. Que lle pasa ao papado? Ten medo. De que? Roma básase nas reliquias, no acto fundacional, no sentido fundacional para o Vaticano de Pedro, do apóstolo. Se Santiago, que tamén é un apóstolo, está relacionado coa fundación de Compostela, o papado non fai ninguna gracia. De feito, hasta no ano 1070 e pico, un dos papas colle e escribe unha carta ao Cabildo de Compostela para dicirlle: oiches, rapaces, moito cuidado, porque non podedes olvidarvos de San Pablo, que tamén predicou por España. O papado no principio non apoiaba as pretensións de Compostela. O mito das peregrinaciones. Moitas veces, ahora que estamos aquí ao lado do hospital, teño leído estudos que se refrendan respecto aos pacientes no hospital. No hostal dos Reis Católicos, que logo podemos falar que foi hospital, non era hospital de peregrinos, era hospital. Das casi 300 camas que tiña, 40 estaban dedicadas a peregrinos. E se un se molesta en pasar por o arquivo da catedral, verá que casi non hai referencias a peregrinos. No momento no século XVI, o monasterio de Loreto dos xesuítas en Roma recibía 60.000 visitantes ao ano. Calcúlase que aquí en Galicia recibíamos 400 e pico en Compostela. As peregrinacións foron, volveron, marcharon, quedaron, houboas, deixounas de haber, e sen dúda agora estamos vivindo un momento doce. Non son tantas como parecen e durante tanto tempo como parecen. O mito do camiño asistencial, o feito de que o camiño transforma. É verdad, pero non é únicamente compostelán. Calquera ruta de peregrinación fala deso tamén. A casa do mito, a catedral e o clero. A catedral. Que complicacións, se falamos da historia da catedral. Que complicacións. Porque casi calquera cousa que pensemos é mentira. E despois está descoberta de outra maneira diferente. Os cambios continuos que ten a estructura simplemente arquitectónica da catedral fan dela, por exemplo, as propias lendas. Hai unha lenda que fala do século XVI, o remate das torres, danse ahora das contas os remates das torres piramidais que ten a catedral. Algún que di que é un homeaxe á cultura maya recén descoberta no Yucatán. Hai moitísimas cousas que non sabemos. O voto de Santiago. Este é bon, este é bon. Pero logo vamos falar deso un poquinho. Non sei se o saben, pero desde o 1100 e pico hasta 1800 e pico, boa parte do territorio do que hoxe España pagaba todos os anos religiosamente o voto de Santiago. Así se mantiña a catedral. E ainda hoxe, e isto gustará a Isabel, un dos pleitos máis importantes da historia de España é o pleito grande do voto de Santiago. Coñeces a historia de Lázaro González de Acevedo? Bueno, pois logo contamos un pouco. Levan pelexando por pagar ou non pagar durante 7 séculos. O mito dos tribunales, relacionado co anterior. E o final do mito, o mito resucitado. Aquí Ofelia Rei Castelao refírese ao feito de que neste século XXI o mito estea resucitando e que o camiño teña unha importancia moito maior. Eu con isto quero aclarar que, inda que en algúns momentos, desde o punto de vista histórico, eu estea falando do camiño de Santiago da tradición xacobea desde un punto de vista pouco fiable, isto non ten que ver con que me parece que o xacobeo é algo do máis maravilloso que nos podía ter pasado en Galicia. Non ten que ver unha cousa coa outra. A historia é a que é. E nós non podemos intentar facer un río con charcos no suelo. Se hai pozas no suelo, son pozas no suelo. Nos podemos intentar contar algo. A veces os historiadores, eu que sei, a Primeira Guerra Mundial. Todo o mundo intentou evitar a Primeira Guerra Mundial. Todo o mundo. Ninguén quería a Primeira Guerra Mundial. Pero despois hai uns de pouca cabeciña ou con pouco sentido, como dicía a miña avoa. Fixeron un atentado e lá fomos, todos a Primeira Guerra Mundial. E ninguén quería entrar a Primeira Guerra Mundial. Cando vemos un libro de historia, dice por causa de A, chegou B. A mitad das veces eso non é verdad. Son coincidencias. Pasan as cousas como pasan e xa está. Non hai unha razón seguida de outra. Nós necesitamos interpretalo dese modo, darlle un sentido. Miren, isto é parecido a como cando de vez en cando aparecen nas noticias un sándwich coa cara da Mona Lisa, unha pataca ca cara de George Washington. Ou como lle gustaba o Iker Jiménez, non? As pareidolias, que aparece unha mancha na parede e é o apóstolo Santiago.
Non sei se o saben, pero hai moitos estudios neurolóxicos que reflexan que nós podemos ler un texto inda que as letras estean desordenadas. O noso cerebro busca patrós, o noso cerebro busca causas e consecuencias, tende a pensar dunha maneira ordeada. Por iso queremos facer que a historia sea así, e non é verdad. A historia non é así. A mitoloxía, o mito, é unha narración. Deixo aí a definición do dicionario. Trátase dunha narración, é unha composición humana para interpretar feitos. Non me quero meter neste, non quería sonar moi pedante, pero cando buscamos elementos de xente con peso, non como a min, de xente de verdadeiros intelectuais, xa Teudícides, o historiador griego, falaba de que cando queremos estudiar a historia temos que desfacernos do mito. Porque o mito é moi xogoso, ten moita gracia, como as copas de última hora da noite, está moi ben, pero sirve de moi pouco. E aquí estamos a falar do mito, non nin da validez, nin de... Estamos a falar da representación desde o punto de vista cultural e no patrimonio cultural de Santiago. E entonces, se reflexionan un momentiño respecto a eso, vanse dar conta dunha cousa. É todo mentira. Repito, é todo mentira. Pero unha mentira moi gorda. E dá igual. Non ten importancia. Fai no maravilloso igual. E como pode ser que unha mentira funcione? Funciona porque é unha narración, porque é unha historia, porque está contada dunha forma concreta. Miren, vamos a facer un pequeno resumen. Bueno, vou mirando o reloxo porque teño tempo tasado. Vamos a facer un pequeno resumen. A ver se me acompañan un momentiño na historia e van ver a que me refiro. De onde nace todo isto? Como empeza todo isto? Vale, un home crucificado e os seus apóstolos e os seus discípulos espallan a súa palabra. Supoño que todos saben que cando o cristianismo empezou, as cousas non estaban nada claras. Non todo o mundo piñaba o mismo sobre como era o culto que se tiña que seguir, sobre se a Virxe María era virxen. Eso foi unha discusión de moitos séculos, non se resolveu nun momento. Empezou a haber concilios, empezou a haber reunións entre toda esa xente para tomar decisións. E chega un momento no século III, no século IV, que empeza a decir, bueno, se Xesús lle di aos seus discípulos que espallen a palabra, estes repartiríanse de alguna maneira. Irían tomar unha copa aí no Franco e repetirían, bueno, pues ti vas para lá, eu vou para cá, eu vou para outro lado. Empezan a aparecer os primeiros textos que falan de como se dá esa prédica apostólica. E alrededor do século IV, por primeira vez, empezamos a topar algunha mención de que Santiago, o maior, o Cebedeo, o Bonarllé, o irmán de Xoán, o evangelista, predica en España. Unhas pequenas mencións de que este home aparece por aquí para predicar. Baseadas en que? En que o deciden os doutores da Iglesia. Mandan a cada un dos apóstoles a un sitio distinto para espallar esa palabra de Cristo. Non só eso, nese mesmo momento estáse dando moitísimas cousas. Por exemplo, os movimentos gnósticos, dos que temos un gran representante aquí en Galicia, Pristiliano. Estamos xa a falar un poquinho 100 anos despois, pero Pristiliano. Non temos claro cal é o culto, como se debe considerar esa religión, esos preceptos que hoxe en día entendemos todos, a Trinidade. Aí abaixo, debaixo dos talos reis católicos, estaba a Iglesia da Trinidade. E según entra un na Catedral de Santiago, por certo, se non foron, teñen que ir desde que está a reforma feita, porque iso é espectacular. Temos un tesouro do mundo inteiro aquí. Un entra e no parteluz, onde está o apóstolo Santiago, encima está a Trinidade. Deus sostendo o bebé coa paloma en riba, todos xuntos. Que, por certo, non sei se saben, falando da paloma, hai unha anécdota fantástica da Catedral de Santiago, alá polo século XIII. Non sei se saben, o mercado das reliquias foi algo realmente increíble. Falando das reliquias do apóstolo tamén, pero o mercado das reliquias foi algo increíble. Na Catedral de Maguncia conservan dúas das reliquias máis impresionantes que hai para mí no orbe cristián. Conservan unhas plumas
do Espírito Santo feito paloma. Si, usted ríe, pero... É un ovo que puxo o Espírito Santo. E contan que Felipe II, cando intentou montar todas as reliquias no Escorial, entre outras cousas que casi se levas de Santiago para o Escorial, estivo interesado en comprar ese ovo, que ainda se conserva na Catedral de Maguncia. O das reliquias, hai incluso un poteciño pequeno no Vaticano que contén o suspiro de San Xosé cando María lle di que está embarazada. Eu imagino o paisanín que estaría ali, dirá a María que leva 6 meses de viaxe, pero estou embarazada, e San José, e alguén atrapou ese suspiro e vendeuse despois. Bueno, deixando das reliquias. Estábamos a falar do comenzo. Hai ese reparto de terras para todos os apóstolos, empézase a dar un sentido a como a prédica debe ser, e o cristianismo empeza a ter uns fundamentos que chegarán ao catolicismo romano de hoxe. Vale. Así é como nace esa primeira estación de Santiago en España. Pero ahora ben, según o libro dos Feitos dos Apóstoles, Santiago despois regresa, acaba morto, decapitado, tal, predicou en Hispania. E de aí como acabamos cos que os restos estean en Hispania. Vale? Póñanse nun momento na situación. Temos un... Bueno, ahora hai algún que fala da Reconquista e di que foi unha guerra civil. Bueno, ahora políticamente é difícil ser políticamente correcto porque todo o mundo ten a sensibilidade moi fina. Nese momento da Reconquista, un pequeno reducto no norte, en Asturias, intenta sobrevivir. Intenta botar, expulsar a xente que está ocupando o seu territorio. A min dame igual se lle queren chamar Reconquista que non. Pero o verdadeiro feito é que en tempos godos, por distintos reis, que agora xa non nos toca aprender a lista, temos un territorio definido, incluindo Portugal na península, temos unha creencia definida, cando se abandona o arrianismo, e queda todo nun cristianismo román, e temos, como ben sabe Isabel, o Códice como é o de Leovigildo? Códice Judiciorum. No, como é? A normativa de Leovigildo. Temos por primeira vez, somos un Estado case moderno. Temos unha entidade xurídica, xeográfica e cultural. Chegan os moros, desfán eso, e hai xente que intenta facer por recuperalo. O testamento de Alfonso VI dille, aí vos deixo que recuperei dos moros. Fillos meus, se recuperades máis, seredes mellores homes. Se recuperades menos, seredes peores. Hai xente que ainda cuestiona se chamaba España ou non. México, cando chegou Colón, chamoulle Nova España. Nas crónicas de Jiménez de Rada falase de recuperar as Españas. O sea, bueno. Ahora, eso, a sensibilidade, se discútese todo, pero non ten moito sentido. Vale. Resulta que temos ese pequeno reduto de Asturias que intenta reconquistar, e temos Galicia, que estamos a nosa bola. Pois non xa desde o Reino Suevo. De feito, os únicos que tiñamos algo de reclamación independentista seríamos os galegos, porque o único de todas estas comunidades históricas que ten unha historia de verdade independiente é Galicia, cando fomos o Reino Suevo. E claro, estamos solos. Pensen que a presenza musulmana, me dame igual como queiran chamar, mora, que hai quen o considera peyorativo, pero non é, a verdade, en Galicia é mínima. Mínima, algunhas cousiñas en Ourense. É moi difícil conquistar Galicia, é moi difícil ter presenza aquí. Vale, pero ao mesmo tempo tamén estamos solos. A entidade política máis importante de Galicia naquel momento é o Bispado de Compostela. E o Bispado de Compostela sabe que en Asturias hai un señor que se chama Alfonso II que está pelexando por recuperar o que temos. Pero sabe que está el solo e nós estamos solos. O arzobispo Teodomiro, ademais, ten un problema. Un problema que non é tal, que é unha das cousas que fan maravillosas a Galicia. Algún de ustedes, cando eran pequenos, te dixeron os seus pais, cando vayas ao cruceiro, pasa pola esquerda. Non? Ou no cruceiro están as bruxas afogadoiras. Contaron algunha vez das bruxas afogadoiras. Os meninos que nacían mal ou demais, levábaos unha bruxa, unha muller, e desfacíase deles. E como non se podían enterrar en sagrado, enterrábanse debaixo dos cruceiros.
Eu teño 43 anos e vivín esas cousas. A mí meu tío que era muñeiro falábame da Santa Compaña. A cera negra que cae dos cruceiros, da que falaba Cunqueiro, a cera negra dos cruceiros. E o priscilianismo. En Galicia, eses cánones que se estaban marcando desde a Iglesia non se respetaban. Nós tiñamos a nosa cultura. E afortunadamente ainda a temos. Está nos costando recuperala, pero ainda a temos. Única nun mundo inteiro. Non mundo inteiro, non olviden eso. Non mundo inteiro. Teodomiro di, vale, o rei está solo, quere recuperar o territorio. Eu aquí teño un Cristo do carallo, pois ninguén me fai caso. Estou simplificando. Se queren os documentos, falamos deles. Ainda que de Teodomiro sábese moi pouco. E Teodomiro sabe que, en teoría, o apóstolo Santiago predicou en España. Entón, Teodomiro di, e como fago eu para xuntar o rei comigo e, ademais, para librarme destes cultos, deste sincretismo que temos en Galicia? Pois non sabemos o que fixo. O que si sabemos é que atoparon, no 820, porque había unhas luces no ceo, aquí, pretiño onde estamos pisando nestes momentos, unha tumba que Teodomiro dixo que era do apóstolo Santiago, que teña volto a España, a Galicia, nunha barca de pedra, unha vez morto e decapitado. O da barca de pedra ten un significado moi importante. Claro, calquera di, unha barca de pedra non flota. Sí, ya, pero non se trata deso. Trátase de que a Igrexa fúndase na pedra, Cefas, Pedro. Cuidado, por iso o Vaticano non lle gusta nada que Compostela teña un apóstolo. Unha pedra, a primeira pedra fundacional. E se funda nun sitio onde non hai nada máis. Algúns din que podía haber algo de vida castrexa, tal, non sei que, pero non ten real importancia como entidade. Pensen que o arzobispado estaba en Iria, ao lado de Padrón. De feito, o arzobispado non cambia hasta o 1073, se non me equivoco. E non pasa de Iria Flavia a Compostela. E a culpa teñen os vikingos, que entraban polo Ulla a todo meter. Ahora lle dan unha excusa fantástica de Catoira para beber nas festas dos vikingos, pero que entraban polo Ulla a todo meter e mataron a varios obispos e fixeron moitas desgracias por aquí. Entonces cambiouse o obispado. Pero o obispado estaba en Iria, era unha cidade moito máis importante. Entonces Teodomiro pode plantexar, vale, mira, apareceu aquí o apóstolo. E coño, que conveniente. Podo desfacerme do priscilianismo, podo desfacerme un pouco do sincretismo, porque vou xerar un culto a estas reliquias. Ofrézolle a Asturias, o reino de Asturias, unha posibilidade de aliarse comigo nunha entidade e, ao mesmo tempo, desfágome da Igrexa de Toledo. Na Igrexa de Toledo, sobre a influencia árabe, estaban, bueno, gústame a frase do Beato de Liébana que di que o obispo Lipando era un testículo do anticristo. Reflexa bastante. Na Igrexa de Toledo estaban a decir que Xesucristo, non era divino, que alcanza a divinidade porque o adopta Deus Pai. Están discutindo desa Trinidade que se fai fundamental representando a Compostela coa Igrexa da Trinidade ou encima do parteluz. Ou no baldaquino da catedral. A Trinidade é importante en Compostela porque defende esa nova Igrexa, en contra do adopcionismo, que é o nome que se lle dá, en Toledo. Entonces, será verdad que viron as luces, pero quedoulles moi ben os dous. E Alfonso II convértese no primeiro peregrino que ten Compostela. Ven hasta Compostela e recoñece o templo e dá uns cartos e demais. Entonces temos un primeiro apóstol que é predicador. Pero claro, pasa unha cousa. En aquel momento, o que cortaba o bacallao era Carlomagno, o Sacro Imperio, máis alá dos Pirineos. Tiña unhas cantas fincas solariegas no que hoxe é Cataluña, facendo a marca hispánica para que os moros non subiran, que por máis que se espeñen os catalanes, nin historia, nin leites, eso non era nada. Eran 4 fincas de 4 condes. E cando ve que aquí empeza a cobrar importancia todo isto, e que hai unha unión, e que os primeiros intelectuais do momento empezan a reclamalo con verdadeira intensidade,
Carlomagno preocúpase, porque estánlle robando parte da relevancia, desde o punto de vista religioso, a Francia, falando en términos modernos. Fíxense nunha cousa. Onde hai reliquias de Santiago Apóstolo? Ou donde se cree, ou donde se acepta que as reliquias de Santiago Apóstolo? Non mordo, e non cobro polas respostas. Onde hai reliquias de Santiago Apóstolo? Aquí ao lado, en teoría. Pero hai máis sitios. No. En Francia, nada máis, hai 3 corpos enteiros de Santiago Apóstolo. O máis coñecido en Tolosa. 3 corpos enteiros. En Saint-Jacques, en París, de aí ven a procesión de Genevieve e demais, é un rayo, un cúbito, non me acordo, un dos osos do brazo. Hai moitas máis reliquias en Francia de Santiago Apóstolo que aquí en España. Moitísimas máis. E todas teñen unha mesma data. O século IX. Século X. Pouco máis. Como? Que os galegos atoparon a Santiago Apóstolo? Dixo Carlomagno. Non. Nós temos máis. E resulta que ademais dáse unha concomitancia. Non sei se ustedes saben que Francia está dividida, aquí Vicente, se me equivoco, corríxesme, nos vellos tempos Francia estaba dividida no norte, na Languedoc, e no sur, na Languedoc. Eu cando fixe unha das miñas novelas, Laín o Bastardo, que fai unha autobiografía de Martín Codax, do trovador, eu empecé a ler occitano e dixen, joder, mira que son listo, Tú lendo occitano do século XII o entendo perfectamente. Eu falo galego por teléfono, algo de inglés, pero occitano. Claro, pero non era que eu fora listo. É que o occitano é igual co galego. Bueno, igual. Entendémonos, non? Se lees galego, lees occitano. No sur de Francia, falabas o mismo que se falaba aquí. Prácticamente o mismo. Casi o mismo idioma. Despois os do norte gañaron e Francia quedou ca Languedoc, a lingua na que o sí dice oui, pero os do sur decían oc, Languedoc. Ben, Carlomagno quere darlle presencia a Santiago en Francia. E ademais, esa concomitancia de linguas, o trasvase cultural, os trovadores, tal. Fíxense cantos vilafrancas hai no Camiño de Santiago. A todos os galegos non son a Vilafranca do Bierzo, pero hai outras 6 grandes coñecidas. Nós temos o barrio Franco en Compostela, pero tamén está en Pamplona. Tamén hai en Logroño un barrio Franco. Viñan aquí a traballar, escapando da guerra, moitísimas cousas. Hai unha conexión inevitable que é un sustrato perfecto para o camiño que ven despois. Se teñen curiosidade e buscan os templos dedicados a Santiago en Francia, descubrirán que hai moitísimos máis que en España. E todos teñen esa raíz de reivindicación. Non, o apóstolo é noso aquí. E aí nace, de momento temos un Santiago apóstolo, despois temos un Santiago predicador, e agora aparece o Santiago peregrino. Aparece un Santiago peregrino, que ven desde Francia, principalmente desde Francia. Por eso o camiño francés é o máis importante. Única e exclusivamente por eso. Porque dos camiños hai cousas que son verdade e cousas que son mentira. Se teñen oportunidade, busquen en internet, non é difícil de encontrar, os primeiros proxectos do camiño portugués. Dan para escachar a rir. Porque como non tiñan camiño portugués, sí. Como non tiñan camiño portugués, decidiron unir todas as capillas, ermitas e demais que tiñan, en realidade, algo que ver con Santiago. E se ven os primeiros proxectos do camiño portugués, fai uns zigzags, ten unhas voltas por todo Portugal, non ten sentido ningún. Temos un Santiago peregrino. Vale. Pero ahora estamos nun momento no que hai esa loita, esa reconquista, ou como se lle queira chamar, sigue cobrando forza. E chega un momento en que o mito volve cambiar. Xa non é un Santiago peregrino, xa non é un Santiago apóstolo. É Santiago o cabaleiro. De que color era o cabalo? Pois non. Desde que restauraron a catedral, repito, vayan a vela, ahora sabemos que en realidade era dourado.
tiña ouro por debaixo, ouro de 23 quilates que en momento era moi difícil de conseguir. E levaba unha pequena pátina blanca. Pero bueno, deixándola da broma. Aparece un Santiago Cabaleiro. Estou dando a versión corta e non me vai dar tempo nin a facer a mitad, pero bueno, se o están pasando ben. Santiago convírtese en Santiago Matamoros. Non só en Matamoros, Santiago mata indios tamén. Tamén aparece en América. Por que? É un momento no que fai falta esa unión. Ese patrón común, ese emblema común. Todo é unha mentira, pero espectacular. Espectacular. Un paisano daqui de Compostela decide un día escribir unha crónica e di que na batalla de Clavixo, Ramiro I, que non era rei, que era Ordoño I, pero el, como non sabe historia isto, como se digo eu que sei, pois que dentro de 200 anos vai alguén e escribe un disparate calquera, como eu que sei. Pois Franco permitiu o divorcio. Bueno, hai 40 anos de diferencia, pero pois isto é igual. Pero de Marcia escribe que Ramiro I, que non estaba nin reinaba, loitou en batalla de Clavijo, e que ali apareceu Santiago, no cabalo blanco, despachou a 60.000 moros, entón o rei dixo, este é como un máis, este ten que levar un reparto do botín. E leva o voto de Santiago. E ten que cobrar, como todos os demais cabaleiros. Aí nace o voto de Santiago. Pero nace un mito novo, un Santiago Matamoros, que vivirá hasta que chegue a nova mística do século XVI, Santa Teresa de Xesús, que intentará ser patrona de España e demais. Temos un novo mito. Ese mito despois transformarase no mito do patrón, grazas aos reis católicos. Miren, os reis católicos, é que non dou falar máis rápido, os reis católicos no 1486 visitan Compostela. Visitan Compostela porque veñen dunha guerra civil. Saben aquelo da Beltranexa? Isabel non se tiña por que ser a herdeira, non se sabía, bueno. Hai unha guerra civil importante en Castilla, que ademais limita as peregrinacións, e veñen a Compostela para facer amigos. Recorden que isto non era territorio real, era territorio do obispo. Alguna vez preguntáronse por que o Hostal dos Reis Católicos ten cadeas diante? Cantos hospitales coñecen ustedes con cadeas? O Hostal dos Reis Católicos foi case un insulto. Os reis dixeron, isto é territorio real. Aí é da igrexa, isto dos reis. E vámoslo pagar ca conquista de Granada. Porque, entre outras moitas cousas, non lle deixaron visitar a catedral hasta o último día. Foi un tira a floxa, debeu ser espectacular. A mí me hubiera encantado ver esas reunións entre o obispo e os reis católicos. Chegaron a un acordo. Vale, nós firmamos todo o que ti queiras, pero tes que apoiarnos nesta guerra civil, dicindo que Isabel é a verdadeira herdeira de Castela. O obispo dixo, vale, ben, pero se conquistades Granada, o que saquedes de aí para min. E así quedou instaurado o voto de Santiago desde Granada, que se pagou desde o 1486 hasta o 1812, hasta a Constitución, hasta a Pepa. Non só eso, senón que o Cabildo, pouco despois de que o voto empezase a cobrarse, dixo, vamos chamar o Papa, vamos dicir, oye, iso do voto para facer o Hospital dos Reis, ben, pero, home, se ten que vir para Santiago, tenemos que poder gastar un pouco. E conseguiron que o Papa sancionase 2/3 para o Cabildo e 1/3 para o hospital, nada máis. Por eso os reis enfadáronse tanto e fixeron o hospital desa maneira. Repito, hospital para enfermos, non para peregrinos. Bueno, xa acabo. Hai 3 ou 4 perspectivas máis. Ao que vou é, os reis instauran a Santiago como patrón de España e patrón queda, despois a dictadura, Francisco Franco rehabilita como tal, encarga a República o quitase, e logo na nova Constitución, no 78, queda fora. Só é patrón de España desde o punto de vista estatal, se desde o punto de vista religioso. É dicir, temos un Santiago que é apóstolo, predicador, despois convértese en un apóstolo loitador no Matamoros e despois convértese en patrón. Son distintos mitos de Santiago. Cada un deles ten o seu aspecto. E todos son mentira porque todos están basados en algo no que non podemos probar nin do que temos ninguna idea. E por que pervive? Porque é un mito. E por que os mitos perviven? Porque son unha historia.
Non va a quedar tempo para preguntas, pero déixame concluir a conferencia. Son unha historia. Miren, como lles decía antes, o noso cerebro que require patrós. As historias, desde Aristóteles, cóntanse da mesma maneira. As cancións, a música moderna. Estrofa, estribillo, estrofa, estribillo, estrofa, estribillo, estribillo. As historias teñen 3 actos, contanse dunha maneira concreta. Incluso Shakespeare decían que poñía 5 actos porque había que eliminar a cera das velas, que iba caendo. Eran 5 actos que en realidad representaban 3. O mito pervive porque é unha historia que nós coñecemos e entendemos. E as historias teñen un patrón e contanse unha maneira determinada. Por iso o mito pervive, porque ten sentido para nós como historia. E a última parte da conferencia era demostrarlles como o mito de Santiago é unha historia, contándolles exemplos. Pero como vai reñir Isabel, pois para outro ano facemos máis cousas. Eu fun o máis rápido que puiden, de verdade. Non contei nin a mitad do que tiña que contar. Grazas a todos, espero que pasaran ben, que descubriran algo máis. E, por suposto, por favor, síntanse todos os días afortunados de ter o que temos aquí. Eu teño viaxado por todo o mundo. E vou non definir facilmente. Isto é a hostia, de verdade. Gracias a todos. Bueno, pois, efectivamente, quedamos sin tempo para as preguntas, pero como Francisco vai quedar con nos hoxe, emplazamos as preguntas ao final. Eu emplazo a presidenta do Consello, que quedo aí, ca dúbida dese pleito que me ten que contar, que a ver se outro día non lo conto. Non falamos do pleito, que queda, por lo tanto, pendiente para outra ocasión. Chamo a Jorge, que xa o por ali, para que me acompañe na mesa para comenzar a seguinte ponencia. Vou. Sí, se pode ser, sí, claro. Espera que voute presentar. Bueno, a seguinte ponencia que xa avanzaba Jorge parte, como decíamos onte, que unha das novidades importantes da nosa Lei de Patrimonio Cultural é o recoñecemento por primeira vez de xeito expreso como patrimonio cultural da lingua e da toponimia. Entonces, na próxima hora e media, primeiro con Jorge, logo con Vicente, falaremos primeiro da lingua galega e logo da toponimia. Concretamente, da lingua galega, imos falar da análise da dinámica, estabilidade e consistencia das linguas galega e castelán. Para eso, pues está aquí Jorge Mira Pérez, que é catedrático de electromagnetismo do Departamento de Física Aplicada da Universidade de Santiago de Compostela. Da súa trayectoria investigadora destaca un feito diferencial. Ten 5 grandes áreas de investigación nas que divide a súa actividade universitaria. Ten obra con investigadores das áreas de ciencias, enxenería, ciencias da saúde, ciencias sociais e humanidades. Mirando o seu currículum, atopamos traballos non só de física, senón que tamén de matemáticas, enxenería, química, xeografía, historia, sociolingüística, pedagogía, optometría, ciencias da actividade física e do deporte, etc. Por poñer exemplos desta variedade, dirixiulle a tese a unha odontóloga en colaboración co xefe do Servicio de Reumatoloxía do Hospital de Santiago e den traballos en colaboración co Premio Nobel de Química 2019 John Woodnegut. Dirixiu o proxecto de cálculo da expansión do coronavirus financiado polo Goberno de España en Galicia, foi un dos expertos consultados pola Xunta na primeira vaga da pandemia e codiruxiu a creación do sistema usado pola Consellería de Educación para calcular o tempo mínimo de ventilación das aulas en toda Galicia, en base a simulacións de vento de Meteo Galicia. E tamén un dos divulgadores científicos máis coñecidos de Galicia a través de múltiples canles, mesmo accións con premios Nobel, e tamén son desde máis trayectoria, porque empezou a aparecer nos medios de comunicación xa a finais dos anos 90. Foi recoñecido co Premio de Divulgación da Real Academia Galega de Ciencias e a Xunta de Galicia na súa primeira edición. Pola súa actividade ten recibido da orde de 30 premios e recoñecementos, entre os que podemos salientar finalista do Premio Investigador Nobel da Real Sociedade Española de Física, Premio Real Academia Galega de Ciencias, Premio do Colexio Oficial de Físicos de España, Premio da Crítica de Galicia, modalidade de investigación. A máis disto, tamén acredita un notable perfil xestor, dirixiu o Departamento de Física Aplicada, o maior da Universidade de Santiago de Compostela, foi asesor do Ministerio de Educación e Ciencia para a creación do Laboratorio Internacional de Nanotecnoloxía de Braga e tamén foi membro do Comité de Expertos do Goberno de España para a reforma da hora oficial.
É académico correspondente da Academia Galega da Lingua, membro do Consello da Cultura Galega e director da colección de divulgación científica da editorial da Universidade de Santiago de Compostela. Este é o currículum breve. Bueno, sen máis, deixo-vos con Jorge para falar do futuro do galego en coexistencia co castelán. Bueno, pois, grazas Isabel pola presentación e por contar comigo para esta bonita iniciativa e, sobre todo, para poder compartir, verdad, teño que aquí para hacer, e por poder compartir, pois, escenario con xente como a Francisco, como a Vicente, non? E con xente que virá despois, que ainda non o vexo por aquí. Bueno, falamos de patrimonio, é unha das mostras de patrimonio máis importantes que hai para calquera sociedade é a súa lingua. Vale? É un patrimonio inmaterial, pero se nos fixamos, a lingua identifícanos dunha maneira moito maior do que un cabería esperar. Mesmo escoitaba hai tempo a unha persoa que falaba da xenofobia, das canles que necesita a xenofobia para funcionar, argumentaba que os acentos eran máis motivo de separación que as cores. Vale? Non sei que tipo de análise tiña, pero a min podeme encaixar, non? Unha persoa, a mellor, podemos pensar, pois, unha persoa que sexa víctima de algún tipo de xenofobia, non sei, un magrebí, que fale un perfecto castelán de telediario, pois seguramente tería unha integración mellor que un que non fale con ese bo acento. Pero, en calquer caso, non vou a entrar aí. O que sí quero poñer, primeiro, que de nada en contexto, é o patrimonio inmaterial que teñen as diferentes linguas do mundo. Aí teñen unha especie como de conta dos falantes das principais linguas do mundo. Este tipo de contas son difíciles, moitas veces, porque, bueno, contar pois centos de millóns de persoas non é fácil, pero sí que, bueno, enténdese que é algo que se aproxima á realidade, é a fonte de Etnologue, os datos son de fai 3 anos, pero, bueno, máis ou menos estarán dese xeito. E ben, pois que está en primeiro lugar o inglés. Aquí que está entre paréntese é o número de falantes nativos que teñen a lingua como primeira lingua, por exemplo, o inglés. Ben que, obviamente, por nativos, a primeira é o chinés mandarín, despois é o castelán, e despois está o inglés. Obviamente, se empezamos a incorporar a segunda lingua, pois ao inglés pasa a primeira posición, o chinés mandarín, por unha mera cuestión demográfica dese país, pois é a segunda, o castelán, o hindi, o castelán e hindi, pois seguramente os números poidan bailar, segundo a estatística. Despois o árabe está un pouco máis difuso, aquí collen os datos da Etnologue británica, e pois segue o francés, o ruso, o bengalí, e aquí poño o galego-portugués. Galego-portugués porque, bueno, non vou decir nesta casa que galego e portugués teñen o mesmo tronco, aínda que en Portugal, como ben saberá aquí a presidenta, ás veces se esquecen as orixes do seu idioma, pero é un espazo máis ou menos único. Este é o poder, o patrimonio que se foron labrando diferentes sociedades ao longo de moitos séculos. Conseguir ter este almacén e ter estas propiedades non é fácil. Vale? Depende de ter moitísimo traballo feito e unha influencia ao longo dos séculos moi importante. Realmente, claro, o galego, falando aquí diante de alguén que é membro da cúpula da Real Academia Galega, é complicado, pero o galego, digamos que, logo da restauración democrática, tivo un proceso de recuperación das súas bases. E a mí sempre me gusta decir que cando temos que buscar e recuperar as bases, ás veces é bo meter a ollada portugués. Non? Eu son físico, para traballarmos en certas cuestións de aproximacións a problemas reais, o que facemos os físicos é facer o que ven aí. Non? Poñer unha especie como de malla, na que cada un vai tomando datos experimentais en cada un dos puntos, non? E con iso intenta aproximar a realidade. Isto emprégase para simulacións computacionais, para facer contas. Aquí, por exemplo, ven un exemplo non do que é a teoría da relatividade xeral, que fala dun espazo-tempo que se curva, vale? E iso que determina as órbitas dos planetas. Cando un ten que computar a teoría da relatividade xeral, iso é moi complicado, pois o que fai é facer unha retícula onde vai computando as ecuacións neses puntos, a máquina, non vou entrar nese caso. O caso que un día dando unha conferencia, vale? Había xente, bueno, pues, que falaba portugués, é dicir, bueno, aquí pues, falaba dunha grid, non? En inglés isto chamase grid. E cando damos as charlas, falamos de que temos unha grid.
E os portugueses dicíamos, pois nós chamámoslle grade a isto. Os portugueses, cando falan disto, falan que teñen unha grade. E cando me decato, digo, ostra, claro, en castelán chaman en portugués grade. E a grade que é? Pois a grade é isto. Eu na miña casa tiña unha desas. Eu, cando era cativo, son do rural da Costa da Morte, pois cando se venta na leira, hai que quitar as malas ervas, as vacas tiraban desta cousa que ten uns pinchos por baixo, eu puñame en riba, ou unha pedra en riba, ou un neno en riba. Vale? Que era divertidísimo isto. Pasaba como un meco. Pois isto era unha grade. E a palabra existe en galego, por suposto. Pero claro, os galegos xa perdéramos de onde viña a palabra. Entón, isto é un exemplo de como realmente temos aí un viveiro moi importante. Non? Isto é importante para recuperar o patrimonio que a veces temos un pouco perdido. Dito isto, bueno, non é un luxismo, existe na nosa lingua, por suposto. Que hai que facer para protexer tamén unha pequena pezátina? Que hai que facer para protexer ese patrimonio? Pois o que temos que facer para protexer o patrimonio, primeiro darnos conta de que ese patrimonio é algo que medra na xente que nos rodea. E sempre poño o exemplo do que fixo este señor. Este señor é Premio Nobel de Medicina. Chámase Thorsten Wiesel, está aí porque, bueno, foi un dos visitantes do programa Conciencia, que é un programa que trae premios Nobel a Galicia con periodicidade. E Thorsten Wiesel levou o Premio Nobel porque demostrou unha cosa moi curiosa. Fixo un experimento con monos, vale? O que fixo con eses monos era buscar monas que estaban embarazadas. Cando estaban a punto de parir, pois sacáballes o moniño pequeno e poñelles un parche no ollo. E deixaba o moniño medrar con ese parche no ollo durante moito tempo. E cando o moniño medraba esa secreción mono grande, quitaballe o parche do ollo. E comprobaba que os monos non eran capaces de ver polo ollo tapado, polo ollo que estivera tapado. Examinaban o ollo, fisiolóxicamente o ollo estaba correcto, non había ningún problema con ese ollo. E que estaba pasando? Pois descubriu que o mono non desenvolvera unhas estruturas que están na parte occipital que son as responsables de interpretar a visión. Que demostrou con ese experimento? Que, aínda que un mamífero superior nace xa con un cerebro, ese cerebro necesita de estímulos nos primeiros momentos da súa vida para, por así dicilo, recablearse. De xeito que unha persoa é o que é, ou é moito do que é, en función dos estímulos que ten nos primeiros anos da súa vida. Se unha persoa lle tapas os ollos cando nace, e lle quitas os tapón dos ollos aos 10 anos, esa persona non vai poder ver. Por qué? Porque o seu cerebro non tivo a estimulación eléctrica causada polos ollos e non creou esas estruturas no cerebro que son as que fan ver a unha persoa. E isto podes extrapolar a fala tamén. O acento píllase nos primeiros anos de vida. Certamente o cerebro é plástico. Todo isto que estou dicindo non é en grado absoluto. Certamente unha persoa, se ten algún problema, por exemplo, que non pudera ver de pequeno, lle quitan o tapón do ollo aos 7 anos, empezaría a aprender a ver. Pero non vería tan ben como unha persoa que ve dende o primeiro momento da súa vida. Os acentos, como tamén sabemos, vanse modificando. Pero tamén é certo que o acento que se adquire nos primeiros anos de vida é o que despois acaba presidindo toda a vida desa persoa. É dicir, o cerebro, podemos dicir que non só nace, tamén se fai. E, polo tanto, é vital ter isto en conta a hora de protexer o patrimonio material que temos, que é a nosa lingua. E falo de cosas destas. Eu teño casos que coñezo, eu non teño fillos, pero sí que teño amigos que teñen fillos, amigas que son galego-falantes monolingües, que teñen marido que é galego monolingüe, e ao principio os cativos nacenlles empezan a ser monolingües galegos, pero viven na Coruña, e van á gardería na Coruña, e van á escola na Coruña. E esas persoas empezan a notar que aos 4 anos lles volve a cativa a casa falando castelán. E de repente encontran a filla falando castelán. E sen saber como, acaba falando castelán. E hai esa mutación
que é un pouco antinatural, pero que existe, e todos sabemos que existe. Na miña vila, que xa lles digo, é do rural galego, pois nos anos 80, casi o 100% dos nenos falábamos galego. Hoxe en día xa non é así. E mesmo tendo casas con pais que son galegos monolingües. Isto ocorre. Isto por qué? Porque os nenos ven, cando son pequenos, Pocoyo, ou ven Peppa Pig, ou outras cousas parecidas. E isto é algo determinante, porque isto entralles polos ollos e programa directamente os cerebros desas persoas. Entón, a hora de buscar a defensa do patrimonio inmaterial que é a lingua, é moi importante isto. Vía na Voz de Galicia, na revista do sábado, Yes, unha reportaxe sobre neofalantes galegos. Eran xente galega que dicía, eu empecé a falar galego aos 17, empecé a falar galego aos 15, empecé a falar galego aos 20 e pico. Moita desa xente tamén, posiblemente, é xente do Xabarín. A xeración do Xabarín Club é xente que ten un peso no galego na súa mente, no seu imaginario colectivo, moito maior que os que están agora, por exemplo. Na súa época isto foi un gran referente, foi un gran impacto. Eu acórdome das dobraxes que se facían en algunhas series de televisión que eran míticas. Iso axudou a dignificar o galego. Isto é unha primeira cuestión sobre a cuestión. Bueno, tamén, lóxicamente, hai que colocar o galego en escenarios importantes. Obviamente, hoxe en día, o galego é unha lingua pois, de gran peso e de gran prestixio. Pero non vou dicir aquí o risco que temos de que o galego acabe sendo unha lingua litúrxica, non? Con todo, en algúns eidos, como, por exemplo, na ciencia, hai bastantes problemas. Esta é unha foto do acto de entrega do Premio Fonseca, que é unha actividade satélite do programa Conciencia, que este programa co que trae os Nobeles. Pois este é un acto da entrega do Premio Fonseca a Stephen Hawking no ano 2008. Foi o primeiro gañador dese premio. Bueno, pois Hawking enrollouse bastante ben con nós e deixounos acceder ás diapositivas da súa conferencia e aquí se fixan, pois están as diapositivas del traducidas ao galego directamente. Deixounos editar dentro, foi un detallazo, a verdade. Bueno, pois tamén lle posamos aquí os subtítulos, lóxicamente, era en inglés, pero aquí é a propia charla deles, o sea, está as diapositivas deles, entramos no ficheiro e entramos a editar. Entón, bueno, pois, cando fixen isto, apareceron un par de cartas ao director, nun par de periódicos, poñendo máquer dun burro. Bueno, a min non poñía o responsable desto, que era eu, vamos, claro, poñendo máquer dun burro. Entonces, para que vexan un pouco, isto foi feito en Santiago de Compostela, que non era feito en Burgos, aquí, entón, para que vexan un pouco onde estamos. Bueno, total, falamos do futuro, o título do foro é... Como era? Non, o do foro. Non. Non. As novas perspectivas... Está? Non vexo o papel aquí. Bueno, fala do futuro do patrimonio, está, eso. Novas perspectivas para o futuro do patrimonio cultural de Galicia. Ben, pois, o que lles veño a dicir aquí é que é posible cuantificar o futuro do patrimonio lingüístico galego, ainda que pode parecer un pouco extraño, non? E é que, ainda que todos os que estamos aquí somos persoas con libre albedrío, temos a nosa maneira de pensar, temos a nosa maneira de sentir, sentímonos independentes, o caso é que, cando nos consideramos como un ente colectivo, e nos analizamos como un ente colectivo, temos máis semellanzas do que nos parece. E cando se aglutina todo o noso comportamento, se fai a suma total, de aí agroma un novo ser, que é a sociedade, que ten uns patróns máis regulares do que nos parece. E dende hai moito tempo, bueno, non dai moito tempo, dende hai unhas décadas, os físicos estamos empezando a traballar nese tipo de cuestións. Vale? E isto tamén atinxe a maneira na cal nos comunicamos, as linguas. Para facer iso, claro, un pode meter moitas variables na ecuación e pode empezar a meter diferentes tomas de datos e xa hecho un modelo moi complicado, pero realmente a maior virtude está en intentar extraer as características fundamentais que definen un problema para intentar sacar cales son os feitos máis importantes que gobernan o proceso. E, polo tanto,
cando no meu grupo empezamos a pensar en facer disto, pensamos en ter un par de ingredientes nesta cuestión. E a primeira foi pensar que a masa atrae falantes. É dicir, se nun país hai dúas linguas como é este, cabe esperar que se unha persoa está rodeada de moitas persoas que falan unha lingua distinta, vai tender a pasarse a unha lingua distinta. Se eu entro nunha discoteca a mocear e todas as persoas que teño ao redor para mocear me falan castelán, eu vou sentir unha enerxía ou vou me sentir impelido a falar castelán. Vale? Isto é obvio. Canta máis masa te rodee que fala unha lingua distinta da túa, ti vas sentir unha forza que te vai atraer a esa lingua. Vale? Iso é o primeiro. E segundo, un parámetro un pouco difícil de transcribir, pero sí fácil de entender, que é o prestixio. Por razóns sociais, culturais, económicas, políticas, as linguas acaban adquirindo un estatus, acaban adquirindo un prestixio. Este é un termo xa perfectamente coñecido na filoloxía, non? O prestixio que ten unha lingua. E iso acaba dando máis ou menos un valor que non sabemos, ou que non sabemos poñerlle valor, pero sí que sabemos que está aí. Entón, nós tamén metemos iso na ecuación. Vale? Que ocorre? Que isto pode parecer un pouco místico, pero funciona. De feito, se alguén ten dúbidas, enseñolle sempre esta gráfica. Esta gráfica non ten que ver co patrimonio lingüístico, ten que ver coa política. Ten que ver coa maneira coa cal votan as sociedades en Europa. Por exemplo, isto é un examen das votacións en Italia, no ano 58 e no ano 72, en Italia no ano 87, en Polonia no ano 2005 e en Finlandia no ano 2003. Estes investigadores o que fixeron foi intentar describir como é a dinámica de voto deses países, como votan as sociedades a diferentes candidatos. E fixeron un modelo matemático para explicar isto. E como poden ver aquí, pois o modelo, os puntos do modelo, que son os redondiños estes, pasan por riba de todos os demais. Pero que o que é máis curioso é que todos os demais puntos experimentais pasan tamén polo mesmo sitio. É dicir, o xeito que tiña de votar a Italia do ano 58 era a mesma que tiña a xente do ano 87, 3 décadas despois. Era o mesmo modo no que votaban os polacos xa do século XXI, e isto posiblemente cambiase. De feito, nós, unha das ideas que temos agora é explorar este modelo, porque houve posiblemente unha metamorfose da sociedade por diferentes razóns nos albores do século XXI, pero polo menos no que foi o século XX, segunda metade do século XX e principios do XXI, a dinámica de pensamento electoral colectivo, sen entrar en detalles, era moi parecida. E pódese reproducir como vota unha sociedade. Isto é moi importante. Que pasa co tema das linguas? Pois o modelo é un pouco máis sinxelo, porque temos dous corpos, temos dúas estruturas de falantes, por exemplo, o galego e castelán, vale? O galego sería o azul, o castelán sería o vermello, ou o naranxa, non sei que cor esta. E simplemente o que facemos os físicos é modelar como é a presión que fai que os falantes de castelán se pasen para a caixa do galego ou os que falan galego se pasen para a caixa do catalán, do castelán. Estos son fluxos, podemos pensar que son presións, que son forzas, o que sexa. Este é o primeiro modelo que podemos ter na cabeza. Pero que ocorre? Cando un fai iso, xa se fixo tamén, resulta que o resultado é que hai un decline. Estos son datos diferentes, pois isto é o quechua en Sudamérica contra o castelán, o galés e o inglés, o galés e o gaélico no Reino Unido frente ao inglés, vale? Que ocorre? Que cando se fan estas contas, o resultado final é que unha das linguas acaba invariablemente desaparecendo. É dicir, o modelo sinxelo que lles puxen antes, con dúas caixas, acaba levando, dende o punto de vista matemático, a que unha das linguas pereza. Para o modelo sinxelo non cabe o equilibrio de dúas linguas. Ou unha acaba matando a outra. Que fixemos nós? Pois nós decatámonos de que en Galicia, por exemplo, a situación parecía distinta, e o que fixemos foi pensar que estaba faltando nese abordamento da cuestión. E claro, a primeira cosa que nos foi á cabeza foi pensar nun concepto que é a distancia que existe entre as linguas, que tamén é un concepto que existe na sección lingüística, e que nos di, por exemplo, que chinés e galego, pois lógicamente están máis distantes que galego e castelán. E de feito existen comunidades bilingües que non están segregadas.
Entón, o que fixemos foi definir ou intentar medir como é esa distancia que hai entre as linguas, ou polo menos como é ese coeficiente que nos diría como de semellantes son dúas linguas. Por exemplo, chinés e galego tirían unha semellanza nula, vale? Porque chinés e galego non se parecen en nada. En cambio, galego e francés pois teñen máis semellanza, galego e castelán. E aí completamos o modelo e metemos unha parte no medio. Entón, temos un fluxo, un problema que consiste en ter un montón de átomos sociais de galego falantes monolingües, átomos sociais que son as persoas bilingües e átomos que se son galegos castelán monolingüe. E hai uns fluxos de presión que che din como son as leis que gobernan o paso dunha caixa para outra. En función de que? Pois canta xente hai aquí, porque canta máis xente a sala aquí, máis gravitación vai a ter para que caian para aí. E tamén temos en conta como é esa semellanza, porque canto maior esa semellanza, maior vai ser o fluxo dunha caixa para outra. Se eu estou vivindo en China, dado que o chinés é moito máis difícil que o galego, para min, polo menos, vale? Porque para min é unha lingua moi distinta, o meu acceso a facerme falante de chinés vai ser moi difícil. Vale? Mentres que se estou nunha comunidade que fala unha lingua máis próxima a miña, esa posibilidade de salto a esa lingua é máis fácil. Bueno, as cuestións son un pouco complicadas, pero para que vexan que hai traballo tamén detrás. E o resultado é este. Fixemos as primeiras contas cunhas datos que estaban no ILGA. Agradezo a Antón Santamarina que me buscase eses datos. E, cando fixemos o primeiro artigo, pois quedamos sorprendidos do ben que reproduce o noso modelo matemático é esta raya sólida, que ven, esta raya é o resultado das ecuacións, e estes son os puntos experimentais que sacamos pois, deses datos que nos pasaron Antón Santamarina. E como ven, encaixa ben, aquí era a época pois, do franquismo, aquí pois, había unha distorsión, moi seguramente por cuestións obvias, non? Desa situación que había naquela época política, pero como ven, reproduce bastante ben. Este artigo foi moi importante, é un artigo que ten moitísimo impacto, abriu unha nova liña de traballo na comunidade, porque foi pois, realmente chamativo ver como realmente pois, un modelo tan sinxelo era capaz de explicar como fora a evolución sociolingüística de Galicia pois, ao longo dun século. Cando saía o traballo, bueno, pois despois a prensa sacou en múltiples formas, na Voz de Galicia, mesmo me acordo que cando saiu o artigo estábamos nas portas das eleccións autonómicas do ano 2005, que foran as últimas de Fraga. Bueno, pois houbera moitísimas reaccións de Fraga, de Touriño, de Anxo Quintana, que eran os candidatos daquela. A Voz de Galicia sacaba un especial de cada día con un tema, nos días da campaña, e aquel día, pois, tocara, como caera no artigo, pois, meteran o tema do noso artigo, pois, bueno, pois, ten declaración de todo estilo, non? Claro, que ocorre? Aí cando vimos que éramos capaces de reproducir o que pasaba co galego e co castelán, co noso sistema de ecuacións, xa tivemos unha ferramenta moi importante, porque se as nosas ecuacións son capaces de predicir, ou foron capaces de predicir, como fora o comportamento de galego e castelán ao longo da historia, unha ecuación matemática non ten tempo. O tempo é unha cosa que ti podes manexar dándolle un botón. Entón, coas ecuacións, o que podemos facer é darlle o botón e ver como siguen funcionando as ecuacións hasta o infinito, hasta o futuro. E ese aporta para intentar indagar no futuro do patrimonio inmaterial que é a lingua. Ter unhas ecuacións que son capaces de reproducirse o que viches no pasado e a ver que che din esas ecuacións como vai a ser o futuro. E, polo tanto, a cuestión esencial que me empezou a xente a preguntar era: oiches, é o galego que lle vai a pasar? Vai morrer? Vai sobrevivir? E, sobre todo, é posible que dúas linguas coexistan? Cando nós sacamos o traballo, digamos, o paradigma era que, cando había competición de dúas linguas, unha invariablemente acababa matando a outra. Entón, nós quixemos poñer eso baixo cuestión. É o bilingüismo un fenómeno estable? Baixo que condicións, non? E aí empezamos a traballar. Se recordan o que lles dicía antes, nós basámonos en dous feitos, non? Un era digamos, o prestixio, que era esa cousa que todos tiñamos na cabeza, pero que era difícil de medir, o prestixio. E outra cousa era a semellanza que había entre as dúas linguas. Cando un ten un sistema de ecuacións como o que temos nós, e aplicas as ecuacións aos datos reais experimentais que temos, o sistema automáticamente dache un valor do prestixio de cada lingua e un valor da distancia que separa as dúas linguas. Este traballo
foi novedoso tamén porque foi un dos primeiros con esta perspectiva en poder cuantificar, poñerlle un número a esa semellanza entre as dúas linguas que se estaban estudando e poñerlle un número ao prestixio de cada unha das linguas. E como tiñamos iso, o que fixemos foi facelo ao bruto. Pusemos dúas linguas pois imaginarias, vale? Baixo todo tipo de posibilidades, baixo todo tipo de condicións de semellanza, todo tipo, aquí estaría, por exemplo, a semellanza cero, serían dúas linguas totalmente disuntas, chinés e galego, e aquí un sería, pois, galego con galego, claro. E barremos todas as posibilidades de semellanza, dende o cero hasta o 1. E o prestixio, dende prestixio máximo hasta prestixio nulo. Entón, cada punto, que isto fixemos un traballo computacional moi importante, en esta grade, nunca me olvido, nesta grade, vale, pues cada punto representa un par de linguas distintas, cada punto representa un par de linguas distintas, cada unha coa súa semellanza e cada unha co seu prestixio. Entón, fixámolo ao bruto e obtivemos que existen certas franxas de valores de prestixio e semellanza que garanten que o sistema de ecuacións dá lugar a un fenómeno estable, no cal ningunha das dúas linguas vai morrer, senón que poden sobrevivir as dúas. Que é este mapiña que está aquí, que foi publicado nunha revista moi importante, que é o New Journal of Physics. Por certo, anécdota, este artigo, cando fixemos o traballo, os físicos, para que ninguén se nos adiante, subimos o traballo a un repositorio que temos, que se chama Archive, para que despois ninguén se pise a idea, puxámoslo aí, e enseguida vimos que a cousa se disparaba, porque xa ese mesmo día, o Technology Review do Massachusetts Institute of Technology escolleuno como artículo do día da física no mundo. Xa para nós foi unha gratísima sorpresa, pero é que despois, cando sacamos o artigo na revista, o artigo puxeron en portada da revista, aquí están os autores, Luis Seoane e Juan José Nieto, pero claro, en todo o mundo empezou a circular, aquí ven pois da televisión austríaca, que nos piden entrevistas, saliu nas revistas internacionais. Grazas a isto, por certo, entrei en contacto cunha colaboradora que teño agora, que daquela estaba en Bangor, agora está en Leiden, unha lingüista moi importante que está en Leiden, e coa que empecé a traballar. Por suposto, en Canadá a cuestión tamén era importante. Bueno, pois os sacos que tivo aquí de prensa tamén a cuestión, porque, bueno, foi algo moi chamativo, porque falábamos de que realmente era posible a estabilidade de dúas linguas, non? Bueno, aquí tamén ven, bueno, estas cousas, ben, en certo modo, recollían un pouco a idea fundamental, non? Que pode darse que dúas linguas compitan polo mesmo espectro de falantes e que ningunha das dúas se extinga, vale? Incluso tamén, aquí, pois, esta páxina central dun periódico dos Países Baixos, da zona flamenca. Ali tamén unha cuestión bastante importante. De feito, estamos a piques de publicar a nosa análise para o caso de Bélxica. Bélxica é un país separado pola lingua, como auga e aceite. Os flamencos e os valóns, o sea, a realidade de Bélxica é unha realidade que se plasma perfectamente na lingua. Vale? Bueno, pois tamén a revista nomeou un dos artículos do ano desa revista, bueno. E incluso pois foi elixido como unha das ideas da semana na física do mundo pola Sociedade Americana de Física. Bueno, o traballo foi, digamos, computacional, fixémolo ao bruto, computando todas as posibles maneiras. Co tempo, con máis calma, fixemos o traballo xa matemático máis en serio, e acabamos vendo que realmente, pois, dentro da propia dinámica descrita por esas ecuacións, hai estabilidade de seu nese sistema. Nós o que víramos primeiro coas ecuacións, digamos, ben dando a tecla da máquina, para que a máquina faga o traballo ao bruto, vímoslo despois matematicamente, que efectivamente estaba ben formulado o problema, e que as ecuacións eran sólidas. É un traballo tamén bastante complicado, non vou entrar tampouco en detalles, vale? O caso é que, na primeira volta, na que fixéramos o estudo, no ano 2005, comparando os datos vellos de galego e de castelán, dábanos uns valores para o galego e para o castelán que situaban o galego un pouco cerca do precipicio. Porque eran datos que, bueno, digamos, a fonte de datos que ti tes é a que che dá o resultado. Pero os datos, como se poden imaginar, son bastante complicados, porque estamos falando dun retrato do pasado. Estes datos están máis actualizados, por certo, feitos con a axuda da xente do Consello da Cultura Galega, de Joaquín Casares, vale, Enrique Monteagudo,
Isto ainda non está publicado. O que se fai basicamente é ver como son as pirámides de poboación no seu uso do galego. Vale? Entón, se vemos que a xente de 70 a 80 anos ten tanto uso, o que un fai é retrotraer esa foto e dicir que esa era unha foto do que había naquela época. É algo que se fai nos estudos de sociolingüística. Con ese novo modus operandi, esta é a curva que nos sai, vale? Estes son os bilingües, estes son os monolingües galegos, estes son os monolingües casteláns. Feito o novo cálculo, vale, temos que o binomio galego-castelán está máis ou menos na zona de estabilidade. Aínda que a perspectiva do futuro, saberemos despois, está máis vinculada á supervivencia nun grupo bilingüe. Non? Pero simplemente dicirles que ao principio no cálculo que tiñamos cos datos vellos, o galego-castelán estaba aquí no borde da zona de estabilidade, a zona de estabilidade é esta zona de aquí, cando os valores de semellanza e prestixio do par de linguas caen nesta zona, iso é que o sistema é estable. É dicir, que as dúas linguas van a pervivir no tempo. Se está na zona de aquí, é que unha está cerca de morrer. Vale? Entón, no primeiro cálculo salía o noso galego cerca da zona de fronteira, e agora xa nos sai o galego na zona estable. Bueno. Disto, unha vez que ten a comprobación de que a aproximación funciona, de que as ecuacións funcionan, e que reproducen a realidade, un pode facer moitas outras cousas. Isto é un traballo recente que temos feito baixo este paradigma, en no que estudamos o caso de Galicia e a rexión de Carintia. A rexión de Carintia está en Austria, no sur de Austria, é unha zona na cal confluen esloveno e alemán. Unha zona que estivo suxeita a moitos avatares. Na Primeira Guerra Mundial, como saben, empezou por esta zona, non? Entre Austria e o que era Serbia. E aí, nesta zona de Carintia, houve moitísimas cousas que quedaron incluso na memoria colectiva, non vou entrar en iso. E o importante deste feito é que buscamos como era a influencia territorial no que é a dinámica lingüística. Collemos os principais núcleos de poboación de Galicia e vimos como eran as comunicacións que se fluyen entre eses diferentes nodos de poboación de Galicia. E encontramos que, sorprendentemente, aí existe unha relación que goberna o fluxo de persoas e o fluxo de actividade humana entre eses núcleos. Hai unha lei que é bastante curiosa, realmente volvo a dicir o mesmo, non? Os seres humanos respondemos a uns patróns máis sólidos dos que nos pode parecer, e en base a iso acabamos observando que realmente aparece como unha especie de separación das dúas linguas, facendo o que os físicos chamamos patróns de Turing, vale? Que é o mecanismo natural que, por exemplo, fai que as manchas dun leopardo aparezan. Segréganse as diferentes fases. Ese é un proceso que tende a aparecer. Canto me queda? Vale, moi rápido. Bueno, isto tamén se pode aplicar a máis binomios de linguas, como, por exemplo, o caso de catalán e castelán. Non? Isto é un traballo tamén bastante curioso, que, isto podemos deixar para as preguntas, pero, como ven, reproduce tamén moi ben o caso de Cataluña e de español, vale? Un traballo feito con Xaquín Loredo e con Enrique Monteagudo da Real Academia Galega. Que pasa en Galicia, polo miúdo? Pois en Galicia, cando un o aplica a pequena escala, as diferentes comarcas, pois o modelo vai reproducindo tamén o que temos e, polo tanto, podemos extrapolar como vai ser o futuro da lingua en esas diferentes zonas. Non? Aquí temos todo repartido, cada un que busque a súa zona de procedencia, e temos o traballo para todos eles. Están feitas as comprobacións do ruído estatístico. E vemos algo moi curioso, non? Que, por exemplo, nas zonas nas cales se percibe unha semellanza entre galego e castelán máis baixa, o prestixio do galego é máis alto. A zona que ten o prestixio do galego máis alto, polo menos con estes datos, é a zona da Costa da Morte. Costa da Morte, Terra de Xallas, área de Muros, non? É a que ten o prestixio máis alto. E o prestixio máis baixo está na zona de Pontevedra, A Coruña, Ferrol, Vigo, que curiosamente son os que perciben a semellanza entre galego e castelán máis alta. Isto pode dar lecturas, iso deixámoslo para o debate tamén. Claro, podemos facer un mapa, non? De como é o prestixio do galego en diferentes zonas de Galicia. Isto xa cuantificado. Como ven, esta zona de aquí é a que ten o prestixio máis alto. Os prestixios máis baixos por aquí. Este eixe que chega tamén a Castela e León. E claro, podemos extrapolar como sería o futuro lingüístico de Galicia a 2 ou 3 décadas vista, que é isto, esta zona bilingüe, a cor esta indica o bilingüe, esta cor indica
predominancia do galego, este indica a predominancia do castelán. Claro, por certo, unha sorpresa, unha anécdota, non? Canto máis rural é a sociedade que estamos estudando, máis rápido é o proceso, que isto foi para nós unha sorpresa, que ten tamén unha explicación. Cando a sociedade se fai máis complexa, pois as interaccións un pode pensar que son máis rápidas, que a globalización fai que todo flúa máis rápido, pero non. Porque a globalización fai que se poidan establecer grumos sociais. Estáse vendo hoxe en día. Se un ten unha idea moi extraña, moi rara, na sociedade antiga, cando vivía nunha aldea, pois non podía convencer a outros para que lle seguiran o rollo. E quedaba aillado e a comunidade acababa volvendo a esa persoa ao redil. Pero hoxe en día coas redes, se un ten unha idea moi rara, pode encontrar inmediatamente a outros que están tan pirados como él e facer un grupo. Estamos vendo na política, estamos vendo nos estados de opinión, estamos vendo en todo. E con este traballo sobre as linguas en Galicia acabamos vendo que efectivamente iso era así. Un traballo que ademais foi bastante potente porque acabou publicado na revista Nature Communications. Non? Bueno, concluo. Podes abordar a cuantificación do futuro do patrimonio lingüístico. É dicir, hai ferramentas que proporciona a física, que proporciona a matemática, para, tendo datos o mellor posible, o máis preciso posible, sacar como vai ser a evolución dese sistema no futuro. No caso noso, vemos que é posible a coexistencia de dúas linguas que están competindo por un mismo territorio. O galego, segundo os últimos datos, estaría na zona estable, aínda que está próximo ao límite. Receita, pois é evidente, non? Hai que elevar o prestixio do galego, e, dende logo, pois que temos que ter claro que o galego é o noso grande patrimonio inmaterial, non? E moitas grazas. Bueno, abrimos turnos de preguntas. Non sei se hai alguén que teña algunha... Que? Así moito de tempo, non? Non, quedan uns 5 minutos para preguntas, non te preocupes. Hai algunha pregunta sobre isto? Porque eu si teño unha pregunta. Non tanto sobre este tema, pero si mirando o teu currículum, porque además sei que traballaches niso, sei o éxito que foi o tema do control do fluxo de aire nas aulas, onde falábamos en relación ao patrimonio cultural pola mañá, da necesidade de entender o patrimonio cultural como interdisciplinar e a aplicación de outras ciencias, non somente as típicas que se asocian ao patrimonio cultural na protección dese patrimonio cultural. Que papel pode xogar a física, por exemplo, na protección do patrimonio cultural frente ao cambio climático ou para situacións de globalización que motivan, por exemplo, unha afluencia constante de persoas aos monumentos, ao patrimonio cultural, sobre todo en tempos de pandemia. É dicir, podes estudiar o fluxo de aire dentro dos bens do patrimonio cultural para protexelos, incluso non somente do desgaste que supón o turismo masificado, senón ante unha situación sanitaria. E logo, respecto do tema do cambio climático. Porque sei que deso te tes ocupado en algunhas... Sí. Bueno, unha pregunta interesante. Como ben saben, pois, bueno, con isto da pandemia quedou claro, non, que as condicións de ventilación dun espazo son fundamentais para garantir a seguridade, non? Isto que está levando a que agromen diferentes iniciativas que vexan como é o fluxo de aire neste sitio. Eu, por exemplo, cando entrei, o primeiro que vin foi como estaban as ventanas colocadas e as puntos de saída, non? Modelar o aire é bastante complicado, son unhas ecuacións moi duras, porque o aire é un sistema caótico, é un sistema que chamamos non lineal, e digamos que o que rexe o funcionamento das partículas que hai aquí dentro é moi complicado. E, polo tanto, cando un quere ver como é, por exemplo, a cuestión sanitaria de como é o perigo que ten un sitio a hora de ter unha pandemia por coronavirus, non abonda con poñer un detector de CO2 nun punto, non? Porque se eu poño un detector de CO2 aquí, pois vai a marcar un valor moi alto, vale? Porque eu estou falando aquí, pero a mellor a concentración aquí é moi alta e ali detrás non é nada. Por tanto, non se pode decir que o estado desta sala é o marcado por este punto. Por tanto, hai que facer contas de como é o fluxo de aire dentro. No caso do patrimonio que me dis, a Catedral de Santiago, por exemplo. A Catedral de Santiago é un monumento que está sometido a un aire interior no cal hai moitas persoas que están exhalando, vale? A parte da cuestión sanitaria, creando humidade. E, pois, hai pequenas zonas cales entra o aire na catedral.
esa humidade acabase concentrando e acaba depositándose en certas zonas. E que vai a crear? Pois vai a crear as manchas que temos de humidade, e iso vai a causar que haxa que conservalo. Se se fixese unha simulación do fluxo de aire da Catedral de Santiago, un podería ver como son as circulacións e podería ver as zonas de acumulación de aire que vai haber. Con ese mapa que se faría en 3D, un podería decir cales son as zonas da catedral que habría que vixiar para que non se pudrisen directamente. Co cambio climático hai cosas que se agudizan, non? Hai certos contaminantes que agreden máis a pedra. Isto é algo moi coñecido. Eses agentes que contaminan a pedra atacarán menos se a zona onde está esa pedra está con maior circulación de aire. Por tanto, o que ten que facer é identificar as zonas que teñen esas acumulacións. E iso faise cunha simulación en 3D de toda a catedral, que é moi complicada, porque estas ecuacións son moi complicadas. Un pequeno obstáculo distorsiona bastante o resultado final. É isto que se chama o efecto mariposa, o efecto bolboreta. Vale? Unha pequena flutuación nas condicións do problema fan que o resultado final cambie moitísimo. Vale? Por iso é moi complicado. Hai que reproducir o mapa interior con moito detalle para programalo, e unha vez que tes a programación de todos os relevos que hai na catedral, aplicar as ecuacións e sair pois, a simulación final que che di como é a circulación do aire nese sitio. O sea que, sí, Elías, que se vai a ocupar precisamente do tema do cambio climático, ten unha pregunta. Eu, se podo, vou falar logo disto na presentación, pero é verdade que o tema do fluido precisamente é unha das problemáticas máis complexas. Eu vou falar, por exemplo, da modelización tamén tridimensional como forma de modelizar, monitorizar os cambios nalgúns xacementos arqueolóxicos. Por exemplo, podemos modelizar a partir da topografía, o mesmo exemplo que puxeste sobre a catedral. Temos unha superficie tridimensional e podemos modelizar, por exemplo, cales son as zonas que van sufrir máis o efecto da auga, das ondas, etc. Pero, efectivamente, unha das cuestións tamén importantes do cambio climático en relación co ar e coa auga e todo isto é o tema dos eventos climáticos. Ás veces é moi difícil identificar cal vai ser o dano que va a sufrir o patrimonio, pero que sí que sabemos é que se temos máis eventos climáticos extremos, o dano va a ser maior tamén, non? Perdón polo meu galego, porque fai moito tempo que non falo, pero, máis... A parte exterior, sí, claro, porque, evidentemente, cando se restaurou o Pórtico da Gloria, pois unha cosa que decían, claro, antes de estar a fachada nova, non? Pois dicíase, mira, o vento ven daquel lado porque está máis comido dese lado que do outro, non? Porque, claro, porque hai un fluxo típico que é o que determina o clima desta zona, que che di que chove máis dun lado que do outro. Pero aquí estamos falando dos interiores, non? Os interiores están afectados pola gran cantidade de xente que hai agora. Visita a catedral, moita máis xente agora. Que unha das cuestións que falábamos onte, que un dos puntos sobre os que incide Europa, precisamente nas comunicacións da Comisión Europea, o Comité de Rexións, o Parlamento e o Consello, é a necesidade de estudiar precisamente a degradación que sofren os monumentos como consecuencia da gran afluencia de visitantes e facer estudios para evitar e controlar esos fluxos que eviten, sobre todo, que se produzcan danos nos monumentos. Entón, estamos vendo, que, bueno, logo tamén con Elías falaremos de eso, pero estamos vendo como temos investigadores aquí en Galicia que podían facer perfectamente esos cálculos, que podíamos iniciar esos pero é complicado, Nós fixemos unha... Pero é un estudio que está aí pendente, que debería ser, bueno, que Europa pois é unha dos pulsos que lanza, non? Para un estudio como o da catedral levaría medio ano, mínimo, medio ano. Medio ano non ven de patrimonio cultural, que milenario non é nada para a súa protección. Pero é un traballo moi complicado, porque hai moitas esquinas, moitos bordes, moi difícil, sobre todo a reproducción. Todo dependería da disponibilidade de planos que houber. Se estiver computada todo o relevo da catedral, sería magnífico. Entón, o emborcado deses datos para facer a simulación sería máis fácil, non? Porque na simulación o que máis tempo come é reproducir espacialmente todos os contornos que temos. Iso é o que leva máis tempo. Bueno, pois nada máis, hai algunha pregunta máis?
Temos algunha pregunta no foro? Non. Bueno, Bueno, pois pero- moitísimas. Dime. Así. Para ti, cal sería entón a estrategia para conseguir que o galego perviva? Non hai ninguna estrategia máxica, O sea, a estrategia, a señora presidenta sabe perfectamente, non? Hai que levar o prestixio do galego, hai que reforzar, eso sí, a parte inicial da vida das persoas, decir, na infancia é fundamental ter ese apoio na presencia do galego. O sea, se un neno se programa en castelán, acaba sendo un castelán falante. Se un neno na escola, na televisión, escoita galego, pois acabaremos tendo un galán falante en galego. É dicir, esas son cosas que son sintonizables. Aparte disso, pois hai algún debate. Este esquema que lles acabo de propoñer para analizar o tema da lingua, encántalle moito a xente luxista, por exemplo. Porque a xente luxista, nos datos que poñía aquí, non? Se se fixan, aquí estamos vendo como nas zonas nas cales a semellanza percibida entre galego e castelán é baixa, o prestixio do galego é máis alto. Entón, eles din que realmente nas zonas nas que pois, o prestixio do galego é máis baixo é porque posiblemente, colectivamente, perciben que o galego e o castelán son prácticamente o mesmo. E, de feito, cando un escoita pois, algunhas persoas que non son precisamente monolingües galegas, pois falan un galego que é un galego moi castelanizado, non? Entón, para eles, es que é lo mismo. El gallego é un castellano mal hablado, ou tal, non? Entón, ese tipo de enfoques, para eles, estarían destacando a necesidade de dar un pasiño para intentar buscar no portugués un polo que tira da migración do galego cara castelán. Eu falei fai uns anos invitaron a dar unha charla no organismo análogo a este en Cataluña, vale, que é o Instituto de Estudios Cataláns, que é un organismo que sería como a Real Academia e o Consello da Cultura Galega todo xunto, non? Entón, invitame a dar unha plenaria. E ali comentábame no debate que unha palabra que tiñan ali en Cataluña era a galleguización do idioma, non? Que ali en Cataluña temían que houbera a galleguización do catalán. Con esa palabra decían que percibían unha tendencia do galego a escorarse cada castelán por mera ósmose, non? É dicir, pola mera ósmose de galego a castelán, eles ven que o galego cada vez se deturpa un pouco máis castelanizándose. Vale? Eles vían niso un perigo. Entón, bueno, pois xente do ámbito do luxismo que coñece este traballo, pois di que o portugués sería ese outro polo atractor que tiraría do galego para que non se correse demasiado a castelán. Non sei se me estou explicando. Vale? Eles ven que hai dos grandes xigantes, dos grandes colosos que así son, que é por un lado o castelán e por outro lado o portugués. E o galego estaría un pouco ás pensas desas evolucións deses dous xigantes que teñen millóns de falantes. Entón, bueno, pois o argumento deles é eso, que hai que facer que o portugués tire do galego para que non se escore e non se vaya deturpando e facéndose cada vez máis castelán. Esa maneira, pois, podría ser ver con estes detalles, non? Vendo como é o coeficiente de semellanza. A mí pedironme que fixera algún análise, pero vamos, os datos son demasiado ruidosos. Non creo que se poida establecer cuantitativamente unha dinámica perfecta para afrontar nisto. Pero, bueno, nunca me puxen a iso, pero, bueno, algún día, pois, poñereime. Mira, e unha máis. Ti dicías que na zona rural a perda era máis rápida. Sí. En cambio, estás dicindo que a Costa da Morte, que é unha eminentemente rural, é onde mellor pervive. E non é un pouco de eso? Na Costa da Morte fai 40 anos, a porcentaxe de galego falantes era, non sei, enorme. Agora non. Entón a perda está sendo moi rápida na Costa da Morte tamén. Claro, senón é incompatible. O sea, na Coruña, pois a perda a mellor é máis suave, pero na Costa da Morte eu podo dicir que eu son dali. A perda é moi considerable. Eu noto, vamos, na miña escala de vida, notei non moitísimo, por exemplo. A perda na Costa da Morte é moi rápida. Bueno, Hoxe en día, por exemplo, en épocas, na Costa da Morte, algún entraba falando castelán, era mal visto falando castelán. Hoxe en día iso non ocorre. Os nenos na rúa, pois mete a orella e sabe que hai nenos que falan castelán. Iso era impensable fai 30 anos. Pero, vamos, é un fenómeno que está, vamos, temos bastante ben medido. Para nós foi unha sorpresa. De feito, este artigo acabou sendo
acabo esta revista precisamente porque foi un shock, non? Ver como realmente a globalización, que é un pouco máis extendida a idea, a globalización, lonxe de facer unha homoxenización, leva a esas fragmentacións, e vese na política, por exemplo. A fragmentación que provocan as redes sociais fai que existan todo tipo de grupúsculos e calquera cousa, un antivacinas pode prosperar neste mundo no que estamos, cousa que mellor fai moito tempo non pasaba. E falemos da política, bueno, cousas que todos coñecemos, non? Bueno, non nos dá tempo as máis preguntas porque xa nos pasamos como 8 ou 9 minutos. Moitísimas grazas, Jorge. Espero que, bueno, que en próximas edicións, se saída isto, podamos seguir falando das perspectivas do galego e desas outras cuestións que plantexamos hoxe. Moitas grazas. Moitas grazas. Bueno, ahora vamos a continuar falando de outro elemento importante do noso patrimonio inmaterial, a toponimia. A toponimia galega é, senón a máis rica, unha das máis ricas do mundo. E para falar da toponimia, pois vamos a contar con Vicente Feijóo Ares. Mentras el se prepara, vou no presentando, porque o seu currículum é moi extenso, e porque además sei que sempre vai petado de tempo, e eu estou exixente co tempo. Bueno, Vicente, coordinador da Unidade Técnica da Toponimia da Real Academia Galega, do Seminario de Onomástica, coordinador técnico do proxecto colaborativo Galicia Nomeada da Xunta de Galicia Real Academia Galega. Ten unha amplia experiencia laboral en toponimia, leva 21 anos traballando ca toponimia galega, traballou 11 anos no proxecto Toponimia de Galicia da Xunta de Galicia, os primeiros 3 anos facendo traballo de campo para crear unha metodoloxía do traballo de recolleita e, posteriormente, 8 anos como coordinador dos traballos de campo deste proxecto. Desde que comezou a traballar na Real Academia Galega, no ano 2012, foi o encargado de executar e coordinar todo o traballo de revisión e corrección dos problemas lingüísticos e xeográfico-administrativos detectados no nomenclator de Galicia, vixente desde o ano 2003. Desde o ano 2019 tamén administra a plataforma Galicia Nomeada e leva a coordinación técnica deste proxecto colaborativo. Deseñou as funcionalidades desta aplicación para a recolleita da microtoponimia galega, así como as distintas seccións e pestanas do novo portal de toponimia de Galicia. Tamén é o redactor dunha boa parte dos seus contidos. Ten numerosas publicacións en materia de toponimia, ten publicado distintos traballos de investigación e impartiu centos de relatorios en congresos, simposios, xornadas, concellos, centros de ensino sobre esta materia, colaborou en varios programas de toponimia para o espazo da Televisión de Galicia dedicado á lingua galega chamado Ben Falado. Ademais, o encargado de impartir as charlas do programa Toponimízate, desde o seu nacemento no 2017, campaña de divulgación do valor patrimonial e cultural da toponimia que el mesmo deseñou. Está facendo a tesis doutoral sobre os nomes, os penedos en Galicia, motivacións, cultos, ritos e lendas, e forma parte de organismos como especialista en toponimia, como sería membro da Comisión de Toponimia da Xunta de Galicia desde o ano 2021, dos grupos de traballo para a elaboración da Estrategia de Especialización Intelixente de Galicia, RIS3, da Axencia Galega de Innovación da Xunta de Galicia, membro da Comisión Especializada en Nomes Xeográficos do Instituto Xeográfico Nacional do Ministerio de Fomento desde o ano 2015, membro do Seminario de Onomástica da Real Academia Galega desde o ano 2012, membro da Asociación Galega de Onomástica desde o ano 2010 e formou parte no ano 2007 dun equipo multidisciplinar de profesionais que elaboraron un estudo de territorio histórico vinculado ao camiño francés, encargándose do estudo da toponimia. Tamén ten unha importante experiencia docente, foi profesor e avaliación de cursos CELGA para a Secretaría Xeral de Política Lingüística e profesor dos cursos de verán para estranxeiros de Lingua e Cultura Galegas da Universidade de Santiago de Compostela, máis da Real Academia Galega, é profesor e titor de cursos na Escola Galega de Administración Pública nas modalidades de TEFOR de Formación e Telepresencia, cursos vinculados á linguaxe administrativa, medio e superior, cursos de redacción de documentos administrativos, cursos de actualización gramatical e ortografía da lingua galega e algún que outro de patrimonio cultural tamén, en el que non tes aquí. Moitísimas gracias, Vicente. Ben, non sei se nos escoitas, sí, vale. Ben, en primeiro lugar, gracias, Isabel, a ti por contar novamente comigo. Grazas ao Consello de Cultura Galega, presidenta, admirada e ben querida Charo. É a verdade que, antes de comezar, quero dicir que me sinto moi pequeniño aquí ao verme acompañado de xente tan talentosa como os que me precederon, tanto como Jorge Mira como Francisco Narra. A verdade é que dá gusto escoitarvos. Se la puderamos estar todo o día escoitándovos e non ter o tempo tan limitado. Ben, eu titulei
a miña presentación de hoxe, Galicia nomeada un antes e un despois na salvagarda e difusión do noso excepcional patrimonio toponímico, e diso é un pouco do que vos vou falar, de toponimia, como xa adiantou Isabel. Falareivos primeiramente da toponimia como patrimonio cultural e material. Sei que teño tempo moi contado, e que terei que apurar moito, pero bueno, en fin, algunhas cousas por menos tocalas. Gustaríame falar tamén da excepcional riqueza toponímica que ten Galicia, que seguro que todos os presentes e todas as presentes xa coñecedes, e seguro que tamén coñecedes as causas de por que está desaparecendo, porque urxe moito salvagardala, non? E falaremos principalmente, o núcleo da charla, pois é a plataforma colaborativa Galicia Nomeada que puxemos a andar entre a Real Academia Galega e a Xunta de Galicia hai escasamente 2 anos para recoller a microtoponimia galega e todo o patrimonio oral, ou a tradición oral vinculada a ela. E a plataforma desde a que estamos difundindo esta toponimia, que é o portal da toponimia de Galicia. E despois, na medida que nos dé o tempo, falaremos tamén un pouco do uso práctico que ten todo este patrimonio cultural unha vez xeolocalizado e normativizado, daremos algúns exemplos de usos por parte da administración pública, e gustaríame falar, non sei se hai profesorado na sala, pero eu creo que a educación patrimonial ou incluir a toponimia dentro do ensino regrado é fundamental, porque ten un gran potencial didáctico e tamén normalizador da nosa lingua. Non só no ensino, sino na sociedade en xeral. Xa veredes os exemplos. Ben, así rapidiño, como aquí supoño que xa se falou onte moito do que é o patrimonio cultural e material e tal, simplemente facer fincapé en que Galicia conta cun rico patrimonio cultural, resultado dun longo devir histórico da nosa lingua, das nosas crenzas, rituais e tradicións dun pobo con moitos séculos de historia, pero ben, o patrimonio cultural non só é o material, lóxicamente, é tamén o material. Dentro da definición que dá a UNESCO de patrimonio cultural e material, quero facer fincapé neste contexto, que este patrimonio cultural que se transmite de xeración en xeración é recreado constantemente polas comunidades e grupos en función do seu entorno, a súa interacción coa natureza e a súa historia, infundíndolle un sentimento de identidade e continuidade e contribuindo así a promover o respeto pola diversidade cultural e a creatividade humana. Neste contexto ten que ter un papel fundamental, como non, a lingua e a cultura, a lingua e a toponimia de calquera país, e especialmente a nosa, polo que vos vou contar a continuación. Ben, é triste dicir que ata o ano 2016, que se publicou a Lei do Patrimonio Cultural de Galicia, a toponimia, de forma explícita, non aparecía en ninguna lei de patrimonio. Foi a primeira na que apareceu. Xunto coa lingua, aparece aí por primeira vez, como digo, a toponimia de forma expresa, de forma explícita. Ben, a lingua é o maior tesouro que temos todos os galegos e todas as galegas. É a mellor herdanza que nos deixaron os nosos antepasados. É o piar fundamental do noso patrimonio material, é o instrumento para a súa transmisión e desenvolvemento. Sen lingua non existe pobo, sen lingua non hai cultura, sen lingua non existe patrimonio intangible, e sen lingua non existiría a toponimia. Por tanto, a lingua é o patrimonio principal do pobo galego, e xunto coa lingua, pois está a toponimia. Ben, que supuxo esta lei, ainda así, ainda que tardamos? Esta lei foi un punto de inflexión nos traballos de recolleita da toponimia, porque, agora vos contarei que existiu un proxecto previo, un proxecto de toponimia de Galicia, con máis ou menos apoio institucional, pero digamos que desde que se publicou esta lei, pois como vedes aí nese artigo,
de alguna maneira, obriga a Xunta e outras institucións da Comunidade Autónoma a velar pola preservación da toponimia tradicional. E desde a publicación desta lei foi cando, bueno, pois aceleraron os procesos para que puidéramos facer esta aplicación colaborativa que hoxe vos presentarei. Sí. Ben, que é a toponimia? Empecemos polo básico, pois é a ciencia que estuda os nomes dun territorio. Un topónimo é un nome propio dun lugar, sí? Pero para os galegos os topónimos son algo máis que un nome propio dun lugar, non? Teñen unha trascendencia social, é dicir, únenos a eles un sentimento de identidade e de afectividade. Depois, ao final da charla, contareivos a historia de persoas emigradas que despois de 60 anos fora da nosa terra nunca se lle esqueceron os nomes da terra, non? Teño aquí algunhas citas de que os topónimos funcionan como símbolos, como bandeiras, como escudos de pertenza e identificación cunha terra ou un lugar. Crean lazos emocionais co espazo no que vivimos, no que nacemos, no que nos criamos. Proporcionan un vínculo afectivo coa terra e despertan sentimentos de identidade colectiva. Eses sentimentos de identidade son os que poden falar os galegos emigrantes polo mundo adiante, como os falarei ao final. Ben, tamén quero que nesta contextualización, perdade que me sufoco un pouco, porque eu non respiro pola nariz, e cústame bastante falar coa máscara posta. Quero facervos ver a diferenza entre a toponimia maior, que digamos que é a que está oficializada, a que hai un nomenclátor publicado que está normativizado pola Comisión de Toponimia da Xunta, e a toponimia menor, que é a que forma parte dese gran patrimonio material noso, e que estamos tratando de salvagardar pois a través desta aplicación colaborativa Galicia Nomeada. Bueno, a toponimia maior son os nomes de aldeas, vilas, cidades, concellos, parroquias, sobre todo os nomes das comarcas e ríos e montes importantes, pero cando falamos de toponimia maior, estamos a referirnos que case sempre á toponimia oficial que aparece no nomenclátor de Galicia. Este nomenclátor de Galicia podese consultar en internet, simplemente tedes que poñer en Google toponimia oficial de Galicia, e levavos á versión que se aprobou no ano 2003. Desde o Seminario de Onomástica da Real Academia Galega estivemos traballando nunha nova versión desta obra que xa foi entregada á Xunta, esperamos que se publique, bueno, este ano xa vai ser difícil, pero esperamos que se vexa para o ano que ven. Ben, no preámbulo desta obra aparece unha cita da Lei de Normalización Lingüística, unha cita que ten moita trascendencia porque para unha comunidade bilingüe como a nosa, que os topónimos de Galicia terán como única forma oficial a galega. Ben, con respecto a outras comunidades bilingües, como pode ser Cataluña ou País Vasco, pois isto é importante, porque os nosos topónimos naceron en galego, e o que fixemos, ou o que estamos facendo, é devolvelos á forma na que naceron. Sin embargo, en outras comunidades, como Euskadi, pois moitos dos topónimos teñen dobra oficialidade, teñen unha forma en castelán, pensada en Vitoria, e outra en éuscaro, en Gasteiz, por exemplo. E o mesmo pasa en Cataluña, na Comunidade Valenciana e moitos outros sitios. Pero aquí non, aquí os nosos topónimos naceron en galego e así como deben usarse. Ben, por tanto, ten que ser Sanxenxo, non hai outra forma posible dese topónimo. Esa é a forma como naceu e esa forma como ten que usarse. Ás veces temos que ver cousas como ese tuit que vedes aí, que publicou a Real Academia Española no ano 2018, no que, como podedes ler aí, dicía que fora dos usos oficiais recomendaban utilizar a forma española do topónimo que era Sanxenxo. Ben, eso, en primeiro lugar, é unha falta de respeto pola nosa toponimia, é unha falta de respeto entre academias, e non é certo. É dicir, se quixeran utilizar unha versión en castelán sería Sanginés, e Sanxenxo é unha hibridación entre a nosa forma cunha grafía adaptada ao castelán. Ben, sin entrar xa no que significa Sanxenxo e todo iso, o que quero chegar eu é que a trascendencia social que teñen os topónimos fixo que a xente de Sanxenxo reaccionara de forma exacerbada, incluso a xente que fala castelán defenderon o seu topónimo, a forma propia do seu topónimo.
Isto levanos a outro tema, que é a deturpación da nosa toponimia, a deturpación deste patrimonio inmaterial. Desgraciadamente, tamén hai bastante desleixo por parte de quen teñen as competencias na rotulación das estradas, sexa os concellos, sexa a Deputación, sexa o Goberno autonómico. Eu supoño que por deformación profesional, cando vou polas estradas voume fixando topónimos castelanizados, falta de acentos e moitísimas outras cousas que seguro que todos e todas que estades aquí sodes conscientes. Contra isto, pois tamén, disto tamén se fixo eco o noso humorista Dávila, dentro de pouco, pois, teremos que ver tamén cousas como el Roblecito en vez de o Carballiño ou como xa apareceu en algún xornal, pois Desván de los monjes en vez de Sobrado dos monxes. Ben, contra esta deturpación que vemos sobre todo en Google Maps, onde siguen aparecendo Bayona, Mujía, Laje, La Estrada e tal, tanto desde a Real Academia como desde plataformas como esta, Change.org, temos feito moitas reclamacións para que, xa que temos unha toponimia oficial, que accedemos gratuitamente, porque non a van a utilizar, porque non a van a implementar nos seus mapas. Ben, supoño que Google é un xigante que tanto lle ten utilizar unha base como outra e non lle importa o respeto polo patrimonio nin pola toponía tradicional e, por tanto, sigue utilizando o que lle dá a gana. Ben, para que nos sirve este nomenclátor? Para que nos sirve respetar a oficialidade dos topónimos? Pois, para que se escriban correctamente como deben ser, que ao final eso crea tendencia tamén, e a xente, se ve escrito o topónimo de forma correcta, despois vai nos escribir de forma correcta. Este é un claro exemplo de que cada un pon nos rótulos o que lle parece. Esta é unha aldea do Concello de Baños de Molgas, no que no letreiro da entrada da aldea pon Vilariño de la Mamá, e no da salida Vilariño da Mama. Pois nin unha forma nin a outra é correcta. A forma correcta que aparece no nomenclátor é Vilariño de la Mamá. E Lama, pois xa sabedes todos que é unha terra enchumbada de agua, e má é de mala do latín, de mala calidade. Non lle chega a conter unha lama, senón ruín tamén. Ben, e despois tamén nos sirve para ver a grafía dos topónimos o nomenclátor, si? Se escriben con B, con V, e tal. Supoño que todos escoitastes algunha vez a polémica do Concello coruñés de Ribeira, que nós, de maneira oficial no nomenclátor, temos escrito con B, Ribeira con B, porque por etimoloxía ven de riparia do latín, no paso do latín ao galego, peso norizou en B, e o Ribeiro, Rivas, todos esos topónimos, palabras do léxico común son con B. Pero, eles insistían que o seu topónimo era con V. Despois de 4 décadas, por fin, o ano pasado, foi o ano pasado, pois aceptaron por fin a grafía oficial con B. Inda así todo, sabedes que nos letreiros das rotondas nin B nin V, poñen un corazón en riba do V como semellando que teñen o V e o B integrado. Ben. Chegamos á toponimia menor, que é o que realmente estamos tratando de salvagardar, que son os nomes das leiras, das fontes, dos penedos, dos moinhos, das praias, dos regueiros, que son tremendamente numerosos en Galicia, que agora o veremos, e que forman parte do noso patrimonio inmaterial. Ben, titulei esta comunicación como un antes e un despois, porque durante 11 anos existiu un proxecto, desde o ano 2000 ou 2011 existiu un proxecto que se chamaba Proxecto de Toponimia de Galicia, que dependía directamente da Consellería de Vicepresidencia, que é a que ten as competencias en toponimia aquí en Galicia. Non as ten a Real Academia. Digamos que, inda que agora desde a Real Academia Galega estamos levando un pouco o peso de todos os traballos de toponimia, pero realmente a competencia é da Xunta. Entón, neses 11 anos, este proxecto, un sistema, naquel momento era o que había, de feito foi un sistema pioneiro en toda España, que outras comunidades autónomas copiaron, de feito. Pois contratábamos a filólogos ou xeógrafos que ian polas aldeas, contratando coa xente maior, e levaban fotografías aéreas en papel impresas, e ian apuntando aí todos os nomes de leiras, de penedos, de fontes e de todo iso.
Iso era un traballo bastante laborioso porque despois había que metelo nunha base de datos, esa base de datos chegaba á nosa oficina, ali un operador X tiña que, cun programa de sistemas de información xeográfica, xeorreferenciar, bueno, en fin, implicaba moitos procesos e era bastante custoso. No 2011, por motivos que agora non imos entrar aquí, pois paralizaron este proxecto. Insisto, cando éramos un referente a nivel estatal, e a miña teima sempre foi crear algo, unha aplicación ou algo que lle permitise ao voluntariado cultural de Galicia participar na recuperación dos nomes. Todos nacemos nunha aldea, eu considero-me afortunado de haber nacido nunha aldea do sueste ourensán que se chama Os Ríos, andei cas vacas de pequeno, arei, sei os nomes de todas as leiras que tiñan meus pais. Eu, e como a min, moitos galegos, podemos subir a esta aplicación os nomes das leiras que sabemos, non? Entón, pensando en toda esta xente que ademais ten ese desexo de achegar ou de facer esta gran obra colectiva de todos os galegos e todas as galegas, pois sempre tiven en mente crear esa aplicación. Esa aplicación tardou máis do debido porque ata o ano 2019 non se publicou e hoxe verémola aquí. Seguro que é mellorable, pero, bueno, por lo menos agora temos unha ferramenta coa que traballar. Ben, que información nos achegan os topónimos? Ben, procurarei non pararme con isto. A toponimia, desde logo, é lingua. É a pegada lingüística do pasado, é unha fonte de coñecemento da nosa lingua, de formas dialectais, de moito vocabulario xa en desuso. Fixadevos ben, douvos un par de exemplos xa para non enredar moito. Felgueira é un topónimo recollido na miña terra, no sueste ourensán. Ali aos fentos chamámoslle fentos, non lle chamamos felgos. Este topónimo está formado a partir de felgo, ven de filicaria do latín. Vale? A xente, se lle preguntas ali que é un felgo, non saben que é un fento. Pero, sin embargo, en algún momento da historia utilizouse esa palabra. Por qué? Porque temos o topónimo a felgueira, a filgueira e a folgueira por todos os sitios ali. O mesmo pasa ca gulpilleira. Gulpilleira ven de golpe. Golpe é o nome do raposo. Na miña terra ninguén sabe o que é un golpe. Bueno, sí que saben. É unha lavazada, non? Golpe ainda se sigue usando no norte de Lugo e en algunhas zonas de Galicia, pero ali perdeuse esa palabra. Ali sabemos o que é un raposo e unha raposeira. Pois queda constancia pola toponimia de palabras que se usaron noutra época e que podemos facer un estudo diacrónico a través da toponimia, un estudo dialectolóxico, permítenos, é unha fonte de información para os lingüistas, desde logo, fundamental, non? Bueno, a toponimia tamén é historia, é o elemento básico para o coñecemento do pasado, da pequena historia de cada aldea, unha historia que non adoita figurar nos libros. Ben, dous exemplos tamén. Os sitios que se chaman a Baiuca, sabemos que son lugares que se crearon aí polo século XVIII, porque a Baiuca é unha palabra americana que significa taberna. Foi xente que veu de América e que se estableceu neses sitios e o que o primeiro montou foi unha taberna, non? Ou, por exemplo, sabemos onde xogan, isto cando vou a dar charlas por aí aos colexios, falolle moito aos rapaces, porque hoxe, evidentemente, teñen maquiniñas coas que xogar, pero antes xogaban aos bolos e xogaban o que podían. Eses xogos tamén deixan pegada na toponimia. Hai moitos sitios en Galicia que se chaman o xogo dos bolos ou o xogo dos birlos, porque era onde xogaban iso. En fin, acontecementos históricos, topónimos como a Matanza, non é porque ali mataron o porco, sino porque houve unha liorta e tal. En fin, achéganos moita información sobre a historia. E, ao final, a toponimia de cultura, porque fálanos de moitas disciplinas, a arqueoloxía, a xeografía, de antropoloxía, de botánica, de zooloxía, de agricultura ou de gandeiría. Sin ir máis longe, seguro que aquí hai arqueólogos, todos os sitios que se chaman a Mamuel, a Medoña, a Medorra, a Arca, a Anta, pois dan indicios de que aí pode haber restos arqueolóxicos, non? Desde a Dirección Xeral de Patrimonio teñen botado man do noso visor de topónimos para rastrexar estes restos arqueolóxicos. Sabemos, por exemplo, os biólogos saben en que zonas de Galicia houve osos por topónimos como Oseira ou a Pala da Osa ou tal, cando, por exemplo, para os rapaces de hoxe é impensable que houvese osos por todos os sitios de Galicia. Ou, sin ir máis lonxe, tamén para os biólogos saben que especies houve por todo o noso país, sitios que hoxe en día se chaman os outros e cada xa non teñen ningún castiñeiro.
pero se se chama o Souto é porque o son. Ben, estaríamos ata mañá dando vos exemplos, pero non é o cometido desta charla. Bueno, nada. Para que vexades esta dimensión tamén identitaria afectiva da toponimia, poño vos citas de algúns toponimistas como Vicente María Rosselló, que di que a toponimia é unha ciencia patriótica porque estuda o principal patrimonio dunha terra, que son os seus nomes de lugar. Ou o presidente do grupo de expertos en nomes xeográficos das Nacións Unidas, Henry Dorion, que di que os topónimos son propiedade de todos e de ninguén ao mesmo tempo. Ou o noso Martínez Morás, que no seu discurso de entrada na Real Academia Galega dicía que algo tan fermoso como que a toponimia galega é a alma das cousas. Ben, agora, antes de explicarvos como funciona a aplicación, pois falarevos desta riqueza excepcional que temos Galicia, que nós consideramos que é única en Europa por non atrevernos a dicir no mundo. Por iso, esa frase de a toponimia galega fai-nos únicos no mundo, que está un pouco exagerado, pero, de logo, nos baseámoslo no coñecemento que temos de outras realidades. Ben, por tres motivos fundamentais. Por un lado, por a densidade. Aí vedes un pequeno exemplo da densidade que podemos atopar nunha zona de montaña como é o meu concello, o Ríos. En zonas onde hai minifundismo chegamos a recoller 162 topónimos por kilómetro cadrado. Imaginad o que é iso. Ben, ás veces, cando ensino esta fotografía aos cativos nos colexios, que ao final eles son o futuro da nosa lingua, son os que teñen que valorar o patrimonio para utilizalo, para salvagardalo primeiro, para valoralo e despois para utilizalo. Pois algúns din que lles chama a atención é que hai moita letra aí, que hai moito escrito. E detrás desa frase tan inocente hai unha realidade ben grande, que é que toda a nosa terra está escrita. Cada un deses nomes ten un porqué, cada un deses nomes ten un significado, cada un deses nomes está posto por algo. Contanos a historia dese anaquiño de terra, a humanización da nosa paisaxe, o sentir da xente que lle puxo o nome. Hai moita información condensada detrás de cada un deses nomes. Ben, e non só na terra, sino tamén no mar. Supoño que os que sodes de mar, ou tedes familia de mariñeiros, sabedes perfectamente que no mar os vellos mariñeiros 3, 4 ou 5 kilómetros adentro teñen nomeado todo, onde os demais vemos unha masa compacta de auga, eles ven milleiros de topónimos. Aí tedes un anaquiño das Illas Cíes, onde un filólogo, Iván Sestai, recolleu centos e centos de topónimos indo nas barcas, nas jamelas cos mariñeiros. É unha información que, ademais, que se está perdendo, diso falaremos agora, e que hai que recollela canto antes. Ben, a ver, rapidiño. Cando comezamos o proxecto no ano 2000, a Voz de Galicia falaba de que éramos os 3 millóns de topónimos, o país dos 3 millóns de topónimos, porque xa o dixera Filgueira Valverde anteriormente. Ben, a día de hoxe, simplemente para que vos dedes unha idea, non creo que poidamos salvagardar 3 millóns de topónimos. Neste momento temos algo máis de medio millón de microtopónimos recollidos nun 33-35% do territorio. A nosa estimación, non utilizamos fórmulas tan complexas como as que utiliza Jorge, pero, bueno, a nosa estimación é que se nos 11 anos que estivo activo o proxecto de toponimia de Galicia tiñamos unha densidade media de 50 topónimos por kilómetro cadrado, fixadevos ben, unha densidade media, insisto, hai concellos como Cangas de Morrazo, onde hai 162 topónimos por kilómetro cadrado, e Galicia ten unha superficie de alrededor de 30.000 kilómetros cadrados, pois danos 1,5 millón de microtopónimos terra dentro, que a iso habería que sumarlle, pois se cadra outro medio millón por toda a costa galega desde Ribadeo ata a Guarda. A nosa estimación é que podemos recuperar hoxe en día da memoria viva da xente sobre 2 millóns de microtopónimos. Imaginade un mapa de Galicia con 2 millóns de microtopónimos simplemente a golpe dun clic que podemos manexar aquí nun ordenador. É unha riqueza que poucos países poden presumir dela. Ben, disto xa non vos vou falar para non enredar máis. A segunda característica que fai única a nosa toponimia é a variedade dos nosos nomes. Todos os toponimistas europeos que se achegaron a ela, a investigala, sobre todo os alemáns, Pil, Kremer, os portugueses, ben, en fin, todos destacaron que temos prácticamente todas as denominacións toponímicas e todas as
digamos, todas as temáticas nos nosos nomes referidos a cultivos, a tipos de terra, a acontecementos históricos, a plantas, animais, a todo o que vos poidades imaginar. E a terceira característica que fai única a nosa toponimia é a antigüidade dos nosos nomes. Nomes con 3.000 e 4.000 anos de antigüidade, temos moitísima toponimia romana, que é o único vestixio que nos queda das linguas faladas aquí antes da chegada dos romanos. Ben, esta é a parte bonita da nosa toponimia. Pero tristemente, e por iso se creou a aplicación, e por iso estamos falando dun patrimonio que esmorece, tristemente está desaparecendo pola transformación dos modos de vida tradicionais en Galicia. Por un lado, o abandono das tarefas agrícolas e gandeiras. Disculpade. Menos mal que a auga, se chega a ser viño, xa non falaba. Ben, eu, cando era rapaz, meu pai me mandaba coas vacas para un sitio que se chamaba Cardedo, porque se chamaba a Salgueira. Eu tiña que saber onde era Cardedo da Salgueira para chegar ali coas vacas, non? Se hoxe en día os meus fillos xa non van ir coas vacas, entón xa non teñen necesidade de saber eses nomes todos. Nas serras, eu tive tamén a imensa sorte de, os primeiros anos do proxecto, anos 2000 a 2003, patear as serras do sueste ourensán con pastores. Os meus informantes eran pastores. Eles teñense por analfabetos, eu chamolle sabios, porque se cadra cada pastor tiña 300 ou 400 nomes na súa cabeza. Nomes que non figuran en ningún libro, en ningún mapa, nomes que só están na súa cabeza. Cada pedra da serra, de feito, eu estou facendo a miña tese doutoral, ainda que a teño un pouquiño parada, sobre os nomes dos penedos en Galicia grazas ao que me inculcaron eses pastores, non? Porque é tan rico ese saber, cada historia que hai detrás de cada pedra, non? Ademais, falanos dunha etnografía, dun mundo que desaparece, o pastoril, non? E de hoxe, aquelas serras do sueste ourensán, e de a Chandrexa de Queixo, e de a Manzaneda, a ver cantos pastores quedan. Autóctonos, claro. Ben, a concentración parcelaria tamén fixo que desapareceran moitos nomes, onde antes había 7 ou 8 leiras, con cada unha con seu nome se cadra, porque no catastro do Marqués de Ensenada, que baleiramos nalgúns sitios de Galicia, vimos que prácticamente cada propiedade tiña un nome distinto, pois hoxe en día queda unha única parcela que se cadra, mantén o nome menos rico lingüísticamente ou históricamente. Despois as aldeas van quedando deshabitadas, falanos o INE de que temos 3.600 aldeas deshabitadas en Galicia. Claro, non sei se sabedes que o INE só contempla 30.000 entidades de poboación aquí en Galicia, porque para o INE hai aldeas galegas que teñen 3 ou 4 casas que non existen. Non é culpa do INE, é culpa dos concellos que son os que lle dan os datos ao INE. Ben, pois nós nun nomenclator novo que estamos preparando no seminario de onomástica da Real Academia, que, como vos dixen, xa lle entregamos á Xunta, neste momento temos máis de 38.500 aldeas en Galicia, entidades de poboación, das cales unhas 7.000 están deshabitadas. Pero nós mantemos os nomes destas aldeas deshabitadas, porque son patrimonio, porque non queremos, como xa acontece en algún caso, que veñan os de fora, que veñan os ingleses, que veñan os rusos millonarios a comprar as nosas aldeas e lle cambien os nomes que mantiveron durante 20 séculos. Ben, despois, a memoria viva dos nosos topónimos, que son os nosos maiores, van nos deixando tristemente, non? Permitidme que faga unha pequeniña homenaxe aquí ás nosas nais e ás nosas aboas, porque elas son as que mantiveron realmente a tradición oral neste país. En 21 anos que levo traballando na toponimia, sempre foron elas as que máis topónimos nos achegaron, as que máis lendas nos achegaron, as que se acordan das coplas, as que se acordan de toda a tradición oral. Había que levantarlle un monumento a todas as nais e a todas as aboas. Ben, no mar, os que sodes de mar, xa sabedes que antes os vellos mariñeiros saían a faenar pois simplemente co coñecemento que tiñan do medio, porque diso dependía un pouco a súa integridade física e a súa supervivencia económica. E hoxe en día os barcos levan xa modernos GPS, radar e cousas así que fan que non teñan que os novos mariñeiros aprender xa todos os nomes das pedras, sobre todo moitas pedras. Se entrades no visor de Galicia nomeada e mirades as pedras da costa de Baiona e das Illas Cíes e tal, veredes que moitas pedras teñen nomes referidos á perigosidade delas, non?
a Lapa Falsa, a Penuria, cousas así, que son nomes tremendamente creativos e que fan referencia a esa obsesión que tiñan os mariños por un naufraxio, porque diso se vendía a súa vida, non? Ben, nada, diso xa non vos vou falar, e por último, outro dos factores que fai que se perda a nosa toponimia é o crecemento urbanístico. En Galicia se vai leirando nos medios rurais, se vai tendendo a irse cara á costa. Aí tedes unha foto de Vigo, a cidade máis populosa de Galicia. Nas cidades, as cidades medran, construíse novas rúas, construíse novas urbanizacións. E que nomes se lle poñen esas rúas e esas urbanizacións? Pois nomes normalmente honoríficos, que ás veces ni siquiera nada teñen que ver co noso deber histórico. En vez de respetar a toponimia tradicional e poñerlle esa rúa o nome das leiras que sepultou, ou esa urbanización. Neste sentido, eu vivo aquí ás aforas de Santiago, no concello de Ames, en Bertamiráns. Aí si se fixo unha boa política de respetar os nomes das leiras onde se construíron novas rúas. Vedes aí Rúa do Pedregal, porque as leiras se chamaban o Pedregal, ou Rúa das Pesqueiras. Esta é unha teima que tamén temos e que xa lle mandamos desde a Real Academia Galega cartas a moitos concellos galegos para dicirlle que, por favor, que cando creen rúas novas que respeten a toponimia tradicional que hai aí. Ben, como conclusión, agora xa vamos á aplicación, vedes, eu creo que todos e todas sodes conscientes do perigo que corre a nosa microtoponimia. Eu creo que temos, non porque non lo diga a lei de patrimonio, eu creo que como galegos temos a obriga de salvagardala, de protexela e, sobre todo, de difundila, porque se a metemos nun queixo non serve para nada, non? Ben, insisto, a parte de que o din a lei de patrimonio galega e a lei de patrimonio estatal, desde a Real Academia tamén nos gustaría que este patrimonio tan excepcional que temos aquí en Galicia fose declarado algún día patrimonio da humanidade. Complicado, é complicado, xa o sabemos. Pero sería unha maneira de que se cadre nos chegaran cartos suficientes de Europa para que, en vez de botar man da vontade, da boa vontade da xente, pois puidéramos ter un equipo grande de filólogos e de historiadores e de xeógrafos pois facendo este traballo por Galicia adiante, que en cuestión de 10 anos pois tiveramos todo este patrimonio recollido. Ben, tamén simplemente que saibades que nas Nacións Unidas hai un grupo de expertos en nomes xeográficos que tamén destacan o valor patrimonial da toponimia, non só da nosa, de calquera país, e que abogan pola súa recompilación e pola súa difusión en Internet. A toponimia galega é un símbolo de identidade colectiva do noso povo. Francisco Narla esta mañá falábanos de que Galicia e os galegos somos excepcionais ou temos unha historia excepcional en moitos sentidos. Temos unha gastronomía excepcional, temos unha paisaxe excepcional, pero é bo que saibamos que temos tamén un patrimonio inmaterial excepcional, que se cadra moita xente non o sabe, e que hai que protexelo e que hai que difundilo. Ben, imos ca aplicación xa, como vou de tempo, fatal, non? Agora teño que acabar. Teríamos que estar xa no descanso, pero imos rematar sobre as 12. Bueno, pois deixame por menos explicar a aplicación. 5 minutos de preguntas, así, o sea, uns 10 minutos. Vale, pois vou directamente á aplicación. Ben, se poñedes Galicia nomeada en Google, levamos a esta páxina. O primeiro que tedes que facer é pedir unha conta de usuario. En cuestión de un día ou dous, eu habilito esa conta, tedes que esperar a recibir pedida desde aquí, vale? Cubridos os vosos datos. Esta aplicación está disponible tamén para dispositivos móviles, vale? Se ides ao Play Store, poñedes Galicia nomeada e descargádela, vale? Agora vos enseñarei tamén como vai un poquinho a aplicación no Play Store, na versión móvil, perdón. Entón, unha vez que recibides o meu correo electrónico confirmando que estades dados de alta, eu mando a todo mundo que se dá de alta un manual de uso da aplicación no que se explica de unha forma moi sinxela como funciona, cales son todas as funcionalidades da aplicación. Entón, non ten ninguna ciencia, como todas as aplicacións. Ben, vou entrar nela como meu usuario xa, vale? Entón, vou vos levar á Cidade da Cultura para que vexades
antes de estar construídos eses edificios os nomes que había, que ali xa están recollidos e todo iso. Desde aquí, desde Explora Colabora, é onde podemos ver a toponimia que é recollida por toda Galicia. E despasando por encima dos concellos, indicamos o nome do concello e a cantidade de microtopónimos que hai recollidos. Concretamente, aquí no de Santiago de Compostela vemos que hai 9.390 microtopónimos xa recollidos. Entón, se premedes nel, tamén tedes un sistema de busca aquí avanzado, que podedes buscar os topónimos por textos, pola localización, poñendo concello, parroquia e aldea, e hai outros criterios de busca, por exemplo, tipoloxías xeográficas, en fin, xa, eso todo está explicado no manual, e agora para non pararnos. Ben, para que a aplicación vaya máis rápido, ten un sistema de clústeres, no que en vez de poñer os topónimos, pon números. Entón, vemos que nesta zona hai 1.771 nomes, según nos imos achegando, vai nos facendo máis pequenos. Aí está o aeroporto e aquí está a Cidade da Cultura. Vale. Bueno. Vedes que por encima dos edificios hai recollidos, vou sacar isto de aquí, hai recollidos nomes de leiras que estaban antes de que se construíra todo aquilo. Ben, se ides aquí á dereita, tedes distintas capas de información ou distinta cartografía. Tedes fotografías aéreas desde o ano 2017, a que se carga por defecto de 2014, porque é quizáis a que mellor se vexe, onde mellor se ve o territorio galego, a que quedou máis clariña e tal, e tedela tamén desde o 2003, vale? Si despoñendo distintos anos, ides vendo a evolución do territorio tamén. Pero unha capa que é moi interesante é o primeiro voo que se fixo sobre Galicia, que é o voo americano, sobre o que se fixo o primeiro catastro de 1956. Entón, se premedes na foto do voo americano, vedes que desaparece a Cidade da Cultura, e o único que quedan son leiras. Leiras e máis leiras, vedes como estaba todo traballado. Isto sirve-nos, esta foto do voo americano, está nos servindo tamén para zonas que quedaron asolagadas, onde se fixeron en coros para tamén recuperar a toponía tradicional. Ben, que outras capas temos por aí? Outra capa que é interesante é a de catastro. Podedes cargar todas as, non só os nomes, sino as parcelas. Vedes aquí, por exemplo, ese minifundismo do que falamos, do que nos caracteriza a Galicia, e os nomes que xa van aparecendo en catastro, vedes aí Zancanova, e que coincide perfectamente co topónimo recollido no traballo de campo a Zancanova. Vale, e despois tamén hai cartografía por aí, vale? Mapa raster do Instituto Xeográfico Nacional, un 25.000, ben, imos ver como se mete un topónimo ou como se fai unha suxestión sobre outro topónimo que xa está metido, vale? Imaginemos que, bueno, nunha zona de cultivo mellor. Vale. Este anaco de aquí, as poceiriñas. Vale, imaginemos que este anaco de aquí, pois que nin se chama as vadeiras, nin se chama as poceiriñas, que se chama a Curtiña, por exemplo, vale? E non sabemos que se chama así e queremos meter ese nome. Vale, pois simplemente damos a engadir novo topónimo. Ben, botoume fora do sistema. Teño que volver a entrar. Sinto que vimos mal de tempo. Como xa o tiña aberto xa de rai tempo, botoume fora. Vale. Volvemos rapidamente ao sitio onde estábamos. Bueno, é igual, facemos a proba xusto aquí. Que máis dá? Vale, imos meter un topónimo aquí, engadir un novo topónimo. Normalmente, se temos informantes vos, xa nos di máis ou menos a área que abrangue cada topónimo, o tipo de parcelas. Nos o que nos interesa é salvagardar o topónimo, non se chega máis alá ou máis acá. Vale, entón o ideal é poñer o cursor xusto no medio do espazo que identifica ese topónimo. Damos a permitir a localización e xa nos está dicindo que estamos na parroquia de Castelo, no concello de Trazo. Poñemos o topónimo. Aquí hai un botonciño de información, pero todo isto ven no manual do usuario, insisto. Xa nos di como escribir os topónimos sin abreviaturas, nada de maiúsculas, vale? Entón, poñemos a cortiña,
digo nada de mayúsculas e ala vai. A Cortiña. Hai unha serie de tipoloxías geográficas nas que clasificar os topónimos que tamén van no manual especificadas. Aquí vamos poñer terras, por exemplo, e dentro de terras temos arboredo, cultivo, monte baixo, terras estériles. Como aí hai arboredo e cultivo, pois imos poñer terreo mixto, vale? E, en algúns casos, hai unha terceira subcategoría. Ben, a fonética. A fonética para nós é fundamental. Antes, no anterior proxecto, sempre contratábamos a filólogos porque había que recoller como a xente pronunciaba os topónimos. Afortunadamente, esta aplicación permítenos que poda calquera persoa recoller os topónimos porque simplemente a nos abondanos con que gravedes o informante ou con que se grava o informante se suba o audio. Para nós, escoitar o audio é fundamental. E a aplicación móvil xa ten un botonciño de grabación de audio. Aquí non, aquí simplemente para subir o audio teríades que gravar co móvil, por exemplo, descargar o arquivo en MP3 ou MP4 no ordenador e desde aquí seleccionar arquivo, ir á carpeta onde tedes os audios e ir subindo cada audio de cada topónimo. Sin embargo, se o metedes a través da aplicación móvil, vedes que a aplicación móvil xa automáticamente, na máis entrades nela, se o posicionanos onde estamos. Vedes que o punto azul somos nós, estamos se o posicionando arriba deste Pazo de Raxoi. Entón, no momento que metemos un topónimo, damos de aquí, metemos, por exemplo, queremos meter un aí, saínos a ficha do topónimo, poñemos o topónimo, poñemos a categoría. Esta ficha é máis sinxela porque depois podemos acabar de cubrir no ordenador. E aquí hai un botonciño que se chama Novo Audio. Se lle damos ese botonciño, a Cortiña xa queda gravada a pronuncia do topónimo, vale? É máis inmediato. E despois, como na microtoponimia metemos moitos nomes de elementos de interese cultural, por exemplo, muiños, cruceiros, petróglifos e tal, tamén xa podemos sacarlle a foto co móvil e engadir imaxe, vainos á galería, e desde aí a foto que sacamos co móvil xa a subimos á ficha. Trátase de non só recoller a forma lingüística do topónimo, senón toda a información gráfica que hai alrededor dele. Ben, desde aquí, desde seleccionar arquivos, podemos engadir esas fotos que vos dicía, documentos en PDF, audios e tal. É moi importante recoller tamén as lendas. Eu traía aí preparadas varias diapositivas que xa non veremos sobre as lendas, porque, desgraciadamente, igual que os topónimos estánse perdendo, estánse convertendo en fósiles culturais. Entón, marcan o que era importante para os nosos antepasados, a maneira de pensar dos nosos antepasados. Entón, é importante recoller toda esa tradición oral asociada aos topónimos. E, por último, xa para quen queira sacar un sobresaliente nisto, pode dibuixar tamén a xeometría, e é que sería marcar a parcela, é dicir, a área que identifica cada topónimo facendo unha especie de polígono. Insisto, non é necesario porque nós que buscamos é o nome, non que a delimitación sexa perfecta. Cando acabamos de cubrir todo iso, dámoslle a agardar a enviar, e automáticamente ese topónimo xa nos chega a nós, ao equipo de revisores, e revisaremoslo e validarémoslo cando poidamos. Desgraciadamente, somos un equipo pequeno de especialistas na Unidade Técnica de Toponimia da Real Academia, somos 3 só. Faríamos falta 5 ou 6 persoas para atender diariamente todo o que entra a través da plataforma. Pero, agora vos darei os resultados e fago a conclusión, vale, Isabel? Ben, para que vexades un pouco os resultados que temos a día de hoxe, hai un ano e medio, casi 2 anos que publicamos esta aplicación. Temos a día de hoxe máis de 2.270 colaboradores registrados que nos achegaron en este tempo 32.381 microtopónimos e dos cales nos levamos correxido e validado 24.034 neste momento. Levamos un retraso de 7.000 e pico, como podedes ver abaixo pola gráfica.
Hai días que entran 30, hai días que entran 100, hai días que entran 200, hai colaboradores que meten 5 topónimos que son os que saben da súa aldea e hai colaboradores que meten 300 ou 400. Calquera colaborador é bo, é dicir, quen achegue nomes da súa aldea e saiba o que está metendo, benvido sexa. Así que pido vos a todos que vos animedes. Despois temos, para a difusión, temos o portal da Toponimia de Galicia, que entrade e mirades aí todo o que hai. Xa non me dá tempo explicárvolo, son unha cousa, unha anécdota, e despois fago a conclusión e xa acabamos, vale? Non, esta non é. Mirade, os 2 meses de publicar a aplicación, os 3 meses, xa se meteran 9.000 topónimos. É dicir, imaginade as ganas co que a xente, as asociacións veciñais, os colexios e tal, colleron esta iniciativa. Os xornais facíanse eco de que a xente que colabora neste proxecto son os guardiáns da microtoponimia galega e, tedes aí no portal da toponimia un vídeo que tamén explica moi ben todo este proceso, todo este proxecto, que é o País dos Nomes Infinitos, e como curiosidade quería contarvos que unha noite foi o fío condutor ou protagonista do luar este proxecto, Galicia Nomeada. Entón, converteuse en algo ao final escatolóxico, porque a xente chamaba para dar topónimos escatolóxicos como ese de Os Penedos onde cagan os homes, que é un topónimo que existe na Serra do Xurés, de feito. O caso é que a anécdota é que ao día seguinte de aparecer esta aplicación no luar, tivemos 300 solicitudes de colaboración. Entón, se cadra, eu cando por aí polos concellos e polos institutos predicando coa campaña Toponimízate, se cadra, o que tiñamos que facer era que aparecera todos os días no luar, entón sí que teríamos igual, areiros nesta aplicación. Aí o deixo, cada un que pense o que queira. Ben, fago a conclusión, Isabel, para que non me... Joder, que me quedan tantas cousas sin decir. A todos. A todos. En fin. Mira que lle pido sempre tempo a Isabel, pero nunca mo dá. Nunca mo dá. Ben, neste momento no que parece que o galego cada vez se fala menos, que a xente cada vez ten menos apego polo rural ou que lle presta menos atención ás tradicións ou que as valora menos, que valora menos o patrimonio material. Eu quero romper unha lanza positiva. Eu non vexo a situación tan mala. Eu, despois de todos estes anos sendo coordinador do proxecto e, insisto, predicando por aí por Galicia adiante, eu vexo entusiasmo en moita xente, entusiasmo por facer este traballo, entusiasmo por conservar esta parte do noso patrimonio. Vexo compromiso de moita xente nova coa lingua e coas tradicións. Sobre todo, vexo moita emoción na xente maior ao ver que nos interesamos os novos por cousas que para eles foron tan importantes na súa vida. E teño esperanza de que non sexamos esta xeración de galegos e galegas que temos ao noso alcance as novas tecnoloxías, os que deixemos perder todo isto. Un legado cultural que nos chegou a nós despois de 20 séculos, moito del pronunciado, é dicir, moito del suado, vivido, nunca escrito, pero sí pronunciado moitas veces. Non podemos deixar morrer. Temos móviles, temos ordenador, temos unha aplicación que nos permite subir os topónimos, non podemos deixar morrer todo isto. Ben, disto xa falei, o que pido é que non rompamos a cadea da transmisión xeracional. Quería ler esta cita de María Lara Alexandre, que académica de número como Charo, decía no seu discurso de entrada na Real Academia: os topónimos arrepóñense, teiman en seguir vivos, malia non estaren gravados en metal nin pedra, senón inscritos na memoria. Desgraciadamente a memoria é efímera, vaise con nós cando falecemos, así que deixemos registrado antes de falecer todas estas cousas. Esta viñeta di: e se os nenos deprenden galego, onde van ir de maiores? E dille outro: pois nós non sabíamos outra lingua e fomos por todo o mundo. Co galego podes ir por todo o mundo.
respecto do prestixio do que falaba Jorge Mira, eu hai 3 anos, a miña muller máis eu hai 3 anos adoptamos a 2 nenos húngaros. Desde o primeiro día eu faleille galego e a miña muller o castelán para que aprenderan as 2 linguas en igualdade de condicións. A min, evidentemente, gustaríame que falasen o galego. Como ben se dixo aquí, chegaron ao colexio e o entorno fai que falen máis castelán que galego, tristemente para min, non? Pero, bueno, oxalá lle pudéramos ensinar non 2 linguas, 3 ou 4, non? É a mellor herdanza que lle podemos deixar, non? Pero estemos orgullosos de que os rapaces falen galego, ainda que se xa menos do desexado, sigámoslo ensinando e que sigan bebendo nesta fonte limpa que é a nosa lingua. Moitas grazas e perdoade por... Bueno, non sei se hai preguntas de alguén que nos está vendo desde a casa, pero se non vos parece mal, vamos a deixar para o final tamén as preguntas de Vicente, porque agora tiñamos xa, cedemos en 15 minutos o tempo de descanso. Entón, vamos a facer un descanso máis breve, hasta as 12:20, e ainda así sacamos 5 minutos os poñentes seguintes, pero temos que facelo así porque senón nos dá tempo de rematar a mañá, vale? Entón, sobre as 12:20, por favor, pido vos que seades puntuais para continuar coas ponencias de hoxe.